espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Ola, que tal? Benvidos a unha nova viaxe na Caixa Negra da Nostromo, o podcast máis especializado, especialista e especialito en cine da... Bueno, iba a decir a blogosfera galega, pero igual se nota demasiado que xa conto anos, que bueno eso, O Globo Millo. Bueno, o Globo Millo. Globos, Sí, señor, eu tamén algunha vez ganei algún globo. Bueno, da igual. O caso é que hoxe estamos aquí para falar dun tema moi interesante e ademais estamos outra vez en persoa. Estamos desconfinados, xa as autoridades consideran que non somos un perigo público e podemos sair da casa. Presentar o libro que escribiu Paco Cortez. Aí está. Xa é retro falar do confinamento. Isto como vedes? Sí, por suposto. Home, houve un apagón polo medio. Un apagón de mierda. Ademais, os rapaces hoxe en día que teñen 15 anos tiñan 10 no confinamento. É dicir, é repito, xa é unha cousa antiga. Xa é unha cousa que pasou. Xente que naceu no confinamento ten agora 5 anos. A ver, para que a nosa xeración se faga unha idea, se no confinamento tiveran sacado o Pokémon rojo, ahora estaría salindo Pokémon Esmeralda ou Diamante xa ou algo así. Por favor, corríxame se me equivoco, porque eu a partir de Pokémon Plata xa non sei ningún Pokémon máis. Se isto fora el Padrino, estábamos con el Padrino 3. No, tanto no. Pero, bueno, sí que pasou xa un tempiño, xa se pode falar. Bueno, vamos, ainda que xa falastes, vou presentar como é de rigor para a xente nova que chegue á sala. Se chegaron hasta aquí nunca nos viron. Que non nos conoza. A ver, pero agora mesmo pode haber que no Centro Galego de Buenos Aires alguén estea mirando o móvil e lle apareza isto en sugerido e nunca nos vise, nunca nos seguise. Pode ser. Igual este é o primeiro programa que escoitas da Caixa Negra da Nostromo. Se é así, ármate de paciencia, porque somos como somos. Se nos está a escoitar alguén de Sudamérica, aquí está a piques de empezar o verán. Toma, pa vos, que vos empezou o inverno agora. Ala, xa está. Bueno, o verán importante. O verán aquí dura 2 días. Bueno, pero aí veñen, ¿no? Este ano é 16 e 17 de agosto, me parece. Isto é como creo chiste como chiste do señor que va todo feliz e este debe follar a Dios. Ti canto fodes eu? Unha vez ao ano. Por que estás tan contento? Porque me toca hoxe. É un pouco así, non? Bueno, vou facer aquí as presentacións de rigor, como sempre da miña esquerda a miña dereita. Entón vou empezar polo meu tocayo, o señor corte do director, tamén chamado Paco. Hola, Paco. Hola, Paco. Que tal, Paco? Moi ben, tipo... Ai, no, este non é Paco. Excelente referencia a parte do vídeo de Parque Xurásico, sabes? De hola, John. Hola, John. Co bicho este, o señor ADN. cromosoma, ese o ADN. Bueno, eu realmente estaba pensando en Barbie, pero tamén vale. Tamén vale. Bueno, temos aquí a un gran fan tanto de Barbie como de Parque Xurásico, o amigo Fer. Pois non sei se o dis con afán de meterte conmigo, pero en efecto son moi fan de ambas pelis. Pareceme que están guapas as dúas. Eu estou esperando a que fagan un cameo de universo compartido. Eu quero Barbie 2 e que saian ponis, movidas así, sabes? Ponis a cabalo de tiranosaurios. E as Barbies estas que tiñan alas e tirabas dunha corda e saían... E acababan nunha fogueira. Eso. Pois a mí encantaríame que en Barbie 2 se apretasen as Bratz, ou como se chame. Eso xa pasou Eso en Barbie 1. Non pasaba, non facía unha Sí, referencia. as rapazas malotas do... Pero que haxa unha guerra de verdade, ou así con baixas. E que aparezca He-Man. Home, sí. Buah, que apareza Action Man, tío. Action Man, sí. Dándolle unha paliza a o Doutor X, non? Vas a ver por que o me seu chaman brazo metálico. Vas a ver por que me chaman X, non? Que lle di aí que me enteres baixa a Petrina aí. Camau de ferro. Recordamos que isto é un programa para todos os públicos, que calquera que calquera rapaz de 5 anos pode escutar o noso programa. Non creo que o escoite porque era, ai, no, está en gallego, yo isto non lo entiendo, era igual, pero bueno, vale. Bueno, hai uns cuantos nenos moi brutos aí do interior de Padrón e outros sitios. Non di que hai uns cantos nenos galego falantes, hai uns cantos nenos moi brutos por aí. Mamá, que idioma hablan e que es unha película, non? Xa é un pouco ese rollo de... Mira, mamá, bueno, a ver, eu estarme acordando, mira. Antes de continuar, quero facer unha reflexión. Bueno, conta unha cousa e despois fago unha reflexión. Meu primo pequeno, un saludo ao meu primo pequeno. Saludos, Furman. Cando era pequeno gustaballe Spirit, el corcel indomable. Que pasa? Que non sabía pronunciar cabalo. Ben, entón estábamos todos en comidas familiares, chegaba pequeno e berraba
Papá, mamá, poñedeme a película do carallo. Recordo o irmán pequeno dun amigo meu que ás veces falaba en galego, ás veces falaba en castelán, pero pero o rapaz pasaba unha cousa que pronunciaba as R's mal, non? Eran como medio Era como malo así, ruso. suaves, caldos, sí. cousas así. Acordo que falando en castelán seguía a dicir can, non dicía perro, e non sei, pero por que dis can? E non di, porque se digo pedo ris de mí. Bueno, eu a reflexión que quería facer é para que vos sintades tamén así vellos como a min, a xente que vimos a xeración VHS, a xente que para nós o DVD ainda é algo moderno. Morreu moita xente con eso do VHS. Bien, pois vos debemos Cero conta caspa. que os rapaces de hoxe en día para ir para atrás nunha peli, nun streaming ou que sexa, non entenden o sea, non entenden. Se lle dis rebobina, que pensan que é? Unha vaca. Dúas vacas. Porque dirán, o sea, se dis vai para atrás, entendo que todo o mundo entenderá que significa vai para atrás. Pero rebobinar, Dios, que estás parecendo a meu pai ahora mismo en reflexións. bueno, teño moito respeto por teu pai que foi o que dixo de Superman, Sí. o da man grande. Sí, O sea, quero decir, Never aquí, forget. Respeto a meu pai. eso é probablemente dos mellores chistes que nunca se pronunciaron nesta mesa. Pray for a corte de Bueno, deberíamos entrar en Sí, vereda, deberíamos entrar no tema de hoxe, que hoxe vamos falar, é un tema que me gusta moito porque é un tema tráxico. É un tema que induce a pensar no fracaso, na derrota, nas expectativas incumplidas. Bueno, un pouco un biopic meu. Claro, un pouco o que é a vida de calquera rapaz de 30, bueno, rapaz, de calquera home así de 30 e tantos como a nós, non? E pois isto é unha cousa parecida. Empezas, é como cando empezas aí aos 20 anos con expectativas por aquí, aos 25 xa están un pouco por aquí, e bueno, non vos quero dicir onde van a estar os 40, que tamén están aí á volta da esquina. Está máis cerca de ti que de min. Pode ser, pode ser. Que dice tú de aí? Bueno, o caso que hoxe vamos falar de películas que iban para a saga, pero quedaron a medio camiño, a medio gas, neste caso as de todo gas, no. esas o mellor morreron de éxito tamén. Pero eso é o contrario, de Sí. feito, non? Incluso, diría eu. Claro, porque hai unha serie de habitualmente o xénero no que hai sagas longuísimas é o terror. Jason, Freddy e tal, pero despois de vez en cando películas que non son de terror ni que sean terroríficas como as de Todo Gas tamén consiguen a súa propia saga longuísima. Pero hoxe vamos falar das antípodas. Pouco se fala de que empezaron roubando DVDs en camións e acabaron no espacio. Eso sí que é o soño americano. Tal cual. Bueno, parecido pasou con as de Jason, que acababa tamén no espacio. Pero facía o mismo que na Terra, andar a machetazos aí co primeiro que se movera. E Todas esas sagas que acaban se no espacio. fodías a matar. Bien, para mí. Bien, o caso é que hoxe vamos falar destas películas que empezaron así, que o adaptaban un libro moi famoso ou viñan con toda a forza para ser un taquillazo, porque sabedes que por moito que nós sexamos unhas persoas que nos guste o cine ou tal, tamén entendemos que o cine é unha industria e hai moitos taquillazos prefabricados, no sentido de hai unha fórmula que pode funcionar e pa diante. Eu creo que moitas veces que nos estudios de Hollywood onde hai un montón de xente que esnifa moita cocaína e que manexa moitos millóns, din, isto é un exitazo seguro, isto xa o toco eu, xa Estou me dando triunfa. conta dunha medalla de prata que non metemos na escaleta. Eragon. Paco, está na escaleta. Sí, está na Está na escaleta. escaleta. Sí, o spoiler, 0 días sin spoiler de Paco. Eragon está na escaleta. Aquí un novo reto, sí. Vale, entonces máis, non digo Eragon nada. penso que foi a segunda peli que se nos ocurriu. Sí, iba che de botar a bronca, pero tamén é certo que como eu hai 2 días non sabía que había na escaleta, como me pasaches ti, pois non che vou botar a bronca por eso, porque se quedaría mal. Pois xa sabedes de que vamos falar. Continúa, Paco. Entón, bueno, este tipo de películas nas que parece que vai ir para diante unha saga espectacular, pero non, é o que nos centrou hoxe. Moitas son adaptacións de libros, pero hai de todo, como ides ver. Pero antes de meternos en vereda, empezar Como aquí somos a gilipollas, destripar, vamos a seguir ca nosa tradición. claro, vamos a empezar a falar de que vimos últimamente. Entón, xa sabedes que isto é unha sección un pouco popurrí, na que pode aparecer de todo. Así que, como antes presentei aquí o amigo Paco, agora vou ao revés e que nos conte Fer que foi o último que viu. Moi ben, pero antes diso eu quería comentar unha cousa moi rapidamente, que é unha cousa que eu aprendín hai bastante pouco e que flipei, non? Un detalle así de trivia do cine, dos que me molan a min. Vos sabíades que, bueno, seguramente vos sí que o souberades, pero eu ainda me enterei hai pouco, Fiore del Sábado Noche ten secuela. Sí, puxeron no cine. En serio? Sí. Pero eu creo que isto xa o comentamos. Un día fun unha A min sesión tamén me sorpresa. sona. Fun unha sesión sorpresa do Fenómena en Barcelona, no que che poñen calquera cousa, pero non che poñen o título. Tú velo e o título poñenche ao final. Entón,
vimos que era un concurso de bailes con Travolta, peinándose e facendo as súas movidas, e acaba, que a min pareceume épico, Aí vai acaba- o final. No, é que sabedes a escena dos Simpson no que Bart dice voy a molar, saca un peine e se peina e empeza a andar todo chulo, pues ese é o final de Fiebre del Sábado Noche 2. Pero tamén aparece Bart Simpson. No, de todos xeitos- neste caso é... Pero o que a mí me gustaría comentar é que a peli se chama Staying Alive. Sí. É de case 10 anos despois da primeira, porque é do 80 e pico. Pero ten unha banda sonora mítica, non? Porque esa Staying Alive non é unha canción mitiquísima. É non? dos VGs que eu non sei se non sairía xa na primeira, de feito. Eu creo que salía na Eu creo que primeira. xa saía na primeira. É a Pode mítica ser. canción dos VGs. É a canción que se utiliza cando vas a un curso de primeiros auxilios para contar o ritmo no que lle tes que bater no peito. Eso, e a Macarena creo que tamén, A non? Macarena tamén, sí, pode ser. Ou non sei, non o tomedes como un dato. Non intente de resucitar a nadie que a Macarena non vaya a ser. Bueno, se vos sale ben, poñede en comentarios. O tema é que é de eso, de como de 7, 8 anos despois, é como de 84 esa Sí, peli, é ou algo así. largos. Dirixida por Stallone. Sí. Eso non, eu estou flipando con este detalle. Pois eu estou descubrindo todo no cine. Ostras, pois flipante. Porque puña aí en créditos dirixida por Sylvester Stallone. No, cando puxeron os créditos ao final co título, o sea, puxeron a peli, acababa a película, puxeron os títulos de crédito iniciales e o opening de Staying Alive. Entón a película que empeza con un fotograma random. Claro, tú empezas Claro, pero eso tú empezas metido na película claro, e saber o que é. Pero narrativamente tamén é un pouco chungo, non? Quero dicir. É divertido porque estás todo o tempo pensando a ver que pode ser. Ti imagínate En unha este película caso, como non de- estás pensando en Fiebre del Sábado Noche 2, aínda que todo che fai pensar que é Fiebre del Sábado Noche, Claro, pero ti ponte a pensar, por exemplo, en Escape for New York, que nos créditos xa che contan parte da historia, en plan, en tal ano fixos unha prisión, tal, non sei que, entón que empezan directamente cando ves as Torres Xemelgas. a ver, non é que necesitaran uns títulos de crédito para decirche de que vai o tema. Non é, Claro, non estamos no, falando de Star Wars, pero non digo desa- onde desa salgan peli uns textos para arriba Pero de non los digo rebeldes han tomado desa el peli planeta. concreta. Ahora, que molaría muitísimo alguén que nunca vira Star Wars, que lle poñan Star Wars e lle poñan o rol ao final. En plan, bueno, vale, desto iba esta esta película. película. Por eso ao principio había unha tía con 2 ensaimadas pegándolle Pero A ver, realmente se che poñen Prado Longo non che fai falta que che poñan os títulos iniciales de Prado Longo. no século XX en Galicia, non sei A que xente tanto- vivía en povos e unhas Puidera canteiras namorala, malvadas. Quen puidera namorala, Meu amigo. meu amigo. Bueno, íbamos a falar de algo. Sí, Unha peli que veu fer. A peli que vin eu é Sinners, que se traduciu ben traducido como Traduciuse como negros vampiros. los pecadores. Bueno, Bueno, será como pecadores como puedas. vamos Vaya un pecador. Dime que vaya un pecador. Un pecador de pelotas, eu diría, non de vaya par de pecadores. Pecadores oscuros. El pecador chalado, non? Cousas así de... Outro día vin un chiste en Twitter dun pavo que chamaba aos seus collóns Los Increíbles 2. Non digo máis. Home, vale. Bueno, se chamaron os Increíbles 3 tiña un problema. Eso. Si mentres non sexa Sería de como desafío total. si mentres non sexa Obi-Wan, non? Como se dicía de Franco. Ese era o de Franco, non? Ou de Amador. Bueno, pois a peli chamase Sinners e como xa avanzou aquí a corte na tradición deste programa, pois vai un pouco diso. É unha película deste ano, de feito fun a ver o cine, protagonizada por Michael B. Jordan, que interpreta dous papéis, porque Michael B. Jordan, Son os dous negros da película. sí, porque son xemelgos e interpreta, Cobra negros na peli, adiós, quero decir, Pero, quero dicir, Eso tamén o facía Tom Hardy. non? quero dicir, pero cobra o doble, entón. Efectivamente facía, bueno, non sei efectivamente se cobra doble, non o sei, pero si Tom Hardy facía o en Legend, creo que vou mirar, ou como se chamaba. Lindsay Lohan en Tú a Londres e yo a California. Non había dúas. No, porque despois tamén eso é unha remake dunha que non sei como se chamaba a señora, aos anos 50, que se chama Tú a Boston e yo a California. Sí, Tom Hardy efectivamente fai Que tamén de pouco xemelgos. falamos de xente que vai por un sitio e xente que vai por outro. Fai de xemelgos en Legend, que non é Legend esta peli dos 80 do demo que ten os cornos así E non tochos. hai unha peli de Van Damme na que ten un gemelo malo. Sí, como se chama esa peli? Doble Impacto, non? Doble Impacto. Doble Impacto. Estamos sacando aquí pelis de gemelos, próximo programa Eso, pelis de gemelos, ten tema eso, Los ten gemelos tema de- golpean 2 veces. A peli esta na que fixeron o capítulo dos Simpsons de que hai un irmán xemelgo malvado no sótano. A ver, e non é de gemelos, pero algún día gustaríame falar neste programa de El Único de Jet Li, alias a mellor película de Jet Li. Los gemelos golpean 2 veces. Bueno, eu el único metería tamén nestas pelis, aunque non sexan técnicamente xemelgos. Está guapísima además a peli. Ten un finalazo que non quero spoilear.
Na peli de Legend, por certo, para que non a coñeza, hai moitísimos memes non destos porque son Tom Hardy e un é como vai de fucker e outro vai como de con gafiñas e o pelo peinado para atrás en plan a este le peina a su mamá, non? Como a Bill Gates nos Simpson. Pois seguramente vos soa de algún meme destes que sai un tipo que están os dous falando e de repente un saca unha pistola e outro lle di no. Ai, si, o dos dous que están nun bar en plan, Eso. no, tranquilo, mi hermano. Eso, Bueno, eso. volvendo á peli que biche. Volvendo a esta peli, bueno, trata de dos Estados Unidos da época da lei seca. Nun dos estados do sur chegan dous xemelgos que son dous negros americanos que son negros de pasta, que é unha cousa que naquelos anos pois non era algo moi común, non? En especial nos estados do sur de Estados Unidos, o tema da segregación, todo esclavitude xa non, porque estamos a falar do século XX, No, pero pero estamos así, falando de eso. conceptos como Ar de Mississippi ou así, Sí, máis ou menos, unha cousa como a peli da que xa falamos aquí del color púrpura, non? Sí. Un tema así. Os tipos chegan, non, a un sitio que ademais ten presenza do Ku Klux Klan, non? Un sitio así. E chegan coa intención de os cartos que fixeron, porque resulta que eles estuveran en Chicago. Iremos vendo ao longo da peli que os cartos que fixeron non os fixeron de xeito totalmente lexítimo, digamos, porque en Chicago é onde estaba a mafia liderada por Al Capone naquela época, non? O sea, que basicamente son un par de ex-mafiosos que volven con cartos que por circunstancias son negros, non por... que volven con cartos ao seu lugar natal onde recordan que por ser negros se lles facía de menos e chegan ali con cartos a montar unha especie de vamos a montar aquí negocio para negros. Son os nosos os que se foron a Cuba e volveron con cartos Un para pouco montar escuelas. indianos, sí, un pouco Son os nosos indianos. Un pouco rollito indiano, sí, volven aquí e a súa idea, a súa ambición é crear un clube como unha sala de festas para negros, non? Onde se toque música de negros, onde actúen negros e se lles pague ben, con prezos asequibles para os negros, un clube orientado a xente negra. O caso é que segundo chegan, é que isto é moi raro porque a peli non vai desto, pero a peli bota como unha hora falándoche disto. O sea, é unha cousa para negros e sempre haberá brancos O sea, porque é como a outra gran película de vampiros que... A ver, é que a mí me pasa unha cousa con esta para peli. negros, e onde están os bares para blancos? É que a mí me pasa unha cousa con esta peli e por eso me está costando tanto describila. A peli vai de vampiros. Pero entón o que pasa é que se botan unha hora contándote todo isto. Pero isto entón é como a outra gran peli de vampiros, a de Abierto hasta el anochecer. É verdade que é unha peli de Bueno, atraco. Que é unha peli que empeza cun atraco, Mira. botan 3/4 de hora cun atraco e salen vampiros 15 minutos. Mira, esta peli non é que se poda parecer a Abierto hasta el amanecer por este tipo de estructura. É que é Abierto hasta el amanecer Con negros. o argumento tamén. Pásache todo isto, de feito chegan, encontranse co xente, pois que foron exparella deles, que igual se trataron mal, en plan hai tensións do pasado, cousas así. Para min todo isto xa facía unha peli, sinceramente. Eu estaba moi interesado vendo estes dous xemelgos que volven á súa aldea e tal. En cambio, Paco estaría e los vampiros cando salen. No, estou buscando a ver se xa está estrenada porque Eu sabía que había algo en streaming, pero no. Eu sabía que había algo sobrenatural na peli. Pero claro, eu estaba así, eu esquecerame disso. Pero o trailer céntrase no Por sobrenatural. favor, Paco, fai tío chiste racista porque non quero facer eu, que sería horrible. Non sei, pero o trailer céntrase no sobrenatural. Tú pas o trailer desta peli e xa hai vampiros, lume, movidas, xente non deixándoche entrar na casa. Hombre, porque ti pensas que se se din no trailer que é para uns tipos que abren un bar na lei seca, alguén che vai ver a puta peli? Joder, pues sí, a mí Pues eso, sí. pues a mí molaría. Joder, Los Intocables de Leonés, logo de que vai. Eso Se lle metes vampiros no, a los que pechan o bar na lei seca. Mira, hai conflito. Se Los Intocables de Leon Nash lle metes vampiros, estou dentrísimo. No, a ver se te cabes el leonés, ademais non é por nada, pero ten a baza de que aparece no reparto número 2 Sean Connery, entón xa vas, quero dicir. Bueno, o tema é que eles consiguen montar este bar que de feito os tipos con moito orgullo como que yo compran a un tipo ex do Ku Klux Klan, non sei que tal, un pouco como que agora mira, temos cartos, E claro, cando están neste día que é a festa de inauguración, de repente son atacados por vampiros
Pero vampiros que se fan pasar por persoas. Pero os vampiros son negros ou son blancos? E para facerse pasar por persoas chegan e piden un Bloody Mary. Os vampiros ou sexa, os vampiros non digamos que o personaxe que inicia toda a trama dos vampiros, porque ao principio só hai un vampiro, pero cando che morde transfórmate en vampiro. Claro, non? suele pasar. Faiche aí o abrazo vampiro isto, non do xogo de rol de vampiro. Entón, se morde a un negro, pois o vampiro é negro, quero decir. De feito, tamén hai uns chinos, cando os morde, pois son chinos, non? Pero non dan saltitos, non dan saltitos de vampiro. Non dan saltitos de vampiro e non, claro, e non está ali. Eso que dice é como si, cando morde, claro, pois son chinos, como si esperáramos que deixaran de selo porque os mordesen. Bueno, pero preguntoume se os vampiros eran blancos ou negros. No, pero a ver, porque dentro do tema da Black Exploitation había Black Exploitation de vampiros. Entendo que isto é pseudo Black Exploitation tamén. Bueno, quero decir, ademais o dos vampiros chinos, ti non te acordas cando faláramos aquí de Kung Fu contra os 7 vampiros. Sete vampiros. A mí o que me gustaría que nesta película, espero que haxa algún comentario tipo, ou sexa, 300 bares de brancos en Mississippi e vesme reventar a inauguración do único bar de negros do pueblo. Entón, bueno, a película despois disto é basicamente o asedio dos vampiros a este bar no que se fan fortes estes Teñenlle medo ás cruces? Estes tipos. Non lle teñen medo ás cruces, pero sí que pasa, a ver, Fuco. Que o Ku Klux Klan queimaba cruces. Claro, é o que estaba entón, pensando. Entón, momento moi gracioso, é moi gracioso que queimen unha cruz e se vayan correndo todos os personaxes da película escapen por algún motivo. Que se quede, no, estaba pensando que se queden sin armas porque queimaron todas as cruces. Rollo, merda. Non, pero por exemplo, sí que hai cousas, sí que hai unha cousa que xogan moito, que é que un vampiro non pode entrar na túa casa se non é invitado, se non é convidado. Como déjame entrar. E Drácula non pode, Drácula na novela de Drácula non podía tampouco. Eso é moi interesante e xogan moito con iso, das cousas que me gustaron da peli. Como se chama? En Noche de Miedo, no remake, é un punto moi gracioso da película. Non sei se viste de Noche de Miedo. Non a Eu coñezo. vin original. Pois no remake, que sale... Que é do veciño vampiro. Sí, que sale Matt Smith, está o vampiro fora, non? E dixelles, a ver, deixeme pasar. Non che vamos deixar pasar, se non che deixamos pasar non podes entrar. E empeza o vampiro a arrancar todos os cableados de gas natural dentro da casa e dice, bueno, pois queimos. Bueno. Estou vendo, Fer, non sei se vas comentar, que o director é moi de xénero porque Ryan Coogler, pero non coñezo eu, non sei que outras fixo cousas. precisamente fixo Creed 1 e Creed 2, fixo Black Panther, ou sexa, está, digamos, non é Black Exploitation, pero que cine con temática racial e tal, está claro que xa fixo. Hai unha cousa que quero destacar desta peli, que é a importancia que ten a música durante toda a película, porque sí, ya soul este tipo de músicas negras, pero tamén a contrapartida branca, a música, por exemplo, dos emigrantes irlandeses e cousas así. Ah, que guai. Todas, quero dicir, a música utilízase para enfatizar moitas cousas. E é música, ademais, que non é que sone na peli, é música que tocan, que interpretan os personaxes dentro da película. Eso ten un nome, debería acordarme porque diegética, intradiegética, unha cousa así, extradiegética, creo, sí. Unha cousa así, pero non sei cal e cal tampouco, así que pero sí, estas músicas pois eso facían moi ben en Drive, que estaba o tipo escuitando cos cascos. Non había en Drive. No momento dado quita os cascos e pasa de ser a música intradiegética a extradiegética. Tamén o facían nunha das de X-Men de plan precuelas, o futuro pasado. O tipo que corría moito é tal. Sí, puñase música para súas movidas. Bueno, non sei se creo que podemos pasar a outra película. Sí, bueno, só hai unha cousa máis que quero comentar. Bueno, o tema da música moi interesante, pero por min por eso xa pagaría a pena. A película está ben, a min gustoume. O que sí, unha cousa é que, claro, eu creo que igual paga a pena vela en inglés ou bueno, é que non me gusta moito a traducción. En castellano tono... Non lle poñen... Como en Django. Claro. Non lle poñen tono, non? Vale. Pero hai o problema de que se din moitas guarradas na peli e en castelán te descojonas un pouco por como están... Non, porque claro, igual en inglés chega aí e lle di algo... Cando intentas ser así en galego. Porque claro, joder, mira, digo vos unha frase que eu claro que se supón que ten que ser un momento así tal da peli, pero que a min descojonoume, que di en plan de
que se encontrase un dos xemelgos con unha tipa pois, que fora a súa parella. E lle di en plan... te dije que te alejaras de mí, no sé qué. Dice, sí, pero después de decirme esto me metiste la lengua en el coño. No sé qué. Entonces, claro, fue como, joder. Pensei que me ibas a decir, nena, te la regla. Non, vou che comer a cona a cucharadas. Bueno, Podía decirlo o vampiro. Bueno, o vampiro preguntaría se a ten, pero interesa que diga que sí, ¿no? En todo caso, dice, unha vez comiche un Drácula, ¿no? Bueno, O xerado. como estamos Drácula. considerando xa fora do tema vampírico ou demasiado dentro do tema vampírico, vamos pasar aquí a peli que viu Paco que quere falar do seu libro. Vale, vou vos facer a pregunta. Queredes peli seria guai ou peli mierder divertida? Joder, Paco, vaya mierda de pregunta. Home, que se non lo pos así. O sea, viñemos xogar, macho. Peli mierder divertida? Sí. Pois vin a película co mellor título do mundo que é Unha película de Minecraft. Moi ben, non Chamas así. o curraron, non máis. E de que vai? Pois mira, vistedes unha peli hai moitos anos que era Las Crónicas de Narnia? Que uns nenos estaban nunha guerra. Pois falaremos dela hoxe, claro. Abrían un armario. Abrían un armario, atravesaban un armario e estaban nun mundo de fantasía. Paco, ves preparadísimo Vai falar de toda a escaleta antes de que cheguemos, xa. Pois é eso, pero con Minecraft. Resulta que Hai un león tamén de Minecraft. No, pero hai un cocho cuadrado. A ver, eu descarguena para vela cos nenos no traballo. Non se debe E, dicir esas cousas, Paco. Di que flip- fuches ao cine e pagaches 40 euros religiosamente cos nenos. Flipei moitísimo con isto, porque é destas películas de que após te deixas levar polo absurdo continuo. Eu Porque- teña un colega, a ver se é deste tipo. Teño un colega que pintaba Warhammers mentre vía pelis ese tipo. É desas. Pode valer peso. Isto vai de mítica familia que se muda a un pueblo que non conocen. O neno ten ou nena, non me acordo, é unha que ten moita imaginación, non ten o seu caderno de invencións e nun momento dado nunha tenda de videoxogos que o leva pois non me acordo como se chama este tipo, pero o tío petao que salía nesta peli mala que fixeron como secuela de Fury Road, como precuela. Chris Hemsworth. Será. Entón, este tío ten unha tenda de videoxogos que lle vai bastante mal, e de discos. Esquecer a existencia desa película. Entón, colle un cubo extraño que hai por aí pousado, tampouco explica moi ben porque está ese cubo. Pero perdón, non che entendín ben. Sai Chris Hemsworth na peli ou a que te referías? É que non O sea, te sale entendí Thor. ben. Si, sale o tipo petao, sí. Pero é que se ten un irmán, eu confundo un pouco. Pero eu creo que ti te estás confundindo con Jason Momoa, o que fai da Aquaman. Jason Momoa. Ah, Pero se vale, fai da porque Aquaman. sabía que salía na peli. Vale, Jason Momoa. Entón, está na tenda de discos de Jason Momoa, que ten unha cousa extraña aí que brilla. Entón, o neno colla, mezcla con outra cousa extraña que brilla e failles ir hasta unha mina, no que hai unha porta brillante que se tú a atravesas, entras no mundo de Minecraft. Que está curradísimo porque é todo cuadrado. Quero dicir, moi fiel ao material original. Sí, moi fiel ao material original. Xogastes o Minecraft vos de... 5 minutos. Eu xoguei moitirmo hai moitos anos. Además están os personaxes todos, porque están os bichos estes que se os tocas estoupan, Home, os creepers. os creepers, están os zombies, que son uns pesados, que tamén son cuadradísimos, Suele pasar cos zombies. están os cochos, porque en Minecraft fíxome moitísima gracia. Os cochos son cochos como con forma de persona, que están de esclavos dunha cocha malvada que quere dominar a superficie. Entón a cocha malvada, que quere, isto está sonando moi extraño, pero deixame que acabe de narralo. Quere coller o cubo ese que trouxeron por error para dominar a superficie. Eu non sei se película de hoxe ou novela de Vicente Risco, pero Neste mundo de fantasía, de repente aparece Jack Black, que fai de película Steve. de hoxe. Que Steve é Jack Black con moita barba e moito pelo largo, cantando mal, que é como unha especie de tipo que se quedou dentro de Minecraft. Home, cantando mal, porque Jack Black ten boa voz, para... Sí, pero cantando mal no sentido de fago unha canción de mierda no momento. De mierda no ali, momento. Non creo que haya nin guión desa canción. Eu creo que foi Jack Como Black. aquel maravilloso de Homer Simpson, mamá se llevó las pilas. Un pouco así. Pero é bonita porque consiguen que as cousas cuadradas cuadren ben e non parezca Suele mal. pasar que as cousas cuadradas que se apilan ben unha sobre outra. No, pero refírome que podía haber sido pantalla verde que che fura os ollos, como pasou con Warcraft na película. Buf, Warcraft la película.
Vale, pero eu pasei no ben. Esa podíamos ter metido hoxe tamén, Ten chistes de mierda todo o rato. Pero de Minecraft ou de Warcraft? De Minecraft. Porque Warcraft tamén era bastante chiste de mierda todo o rato. Pasei no moi ben, os pequenos disfrutaron. É a mítica mierda que lle podes poñer ao teu afillado de 8 anos e pasalo ben os dous. Ou seja, é os picapedra de John Goodman. Sí, pero cambiando John Goodman por Jack Black. Pois un pouco o que eu pensaba que sería a peli, a verdade, porque eu vina e dixen, isto ten pinta de ser outro Super Mario Bros. Sí, Unha cousa polo non estilo, non chego a nivel de Super Mario Bros, porque Super Mario Bros, a peli animada é unha pasada, pero eu cheguei coa expectativa cero de baixei unha peli mierda de Minecraft e disfruteina moito cos pequenos, porque tampouco tiña expectativa. Ahora ao mellor vos creei unha expectativa, vedes eso e decides, vaya puta mierda, pero eu para ver con nenos de 8, 10, 11, 12 anos recomendo ver Minecraft na película. É mellor ou peor que as de Jumanji novas? Mellor que as de Jumanji novas. Bueno, entonces podes botar unha ollada. Pero é o que che digo, se te paras a pensar, ou se non te paras a pensar, porque se te paras a pensar é Las Crónicas de Narnia. Atravesan un armario, un mundo máxico, teñen que acabar cunha bruxa moi mala e despois volven. Bueno, pois... E cambiando o león por un cocho. Quería che preguntar porque hai como unha especie de meme que se fixo así famoso dun polo ou algo así, non? Sí, porque nun momento dado están entrando como nunha dungeon para conseguir un obxecto e é un edificio con moitas plantas. En unha das plantas hai unha especie de ring de peleas a morte. Entón meten o Steve este a pelear a morte e ves que hai un polo e dices, contra un polo ganolle, pero só teño un zombi encima. E ese é o momento no que, por meme, moita xente iba a ver a película solo para que cando salire ese momento lía la pardísima e tirar palomitas. Por que? Non o sei. Xa se me escapa o meu Hostia, esto fano aí como cando vas ver The Room e tes que tirar a culler contra a pantalla, non? Ou como cando vas ver Batman e parece un tipo co pelo naranja e mata a mitad da sala, non? Deberíamos alquilar unha sala para vermos todos The Room. Sí, estades dispostos, poñeron no comentarios e vemos cantos. Porque a verdade é que isto levámoslo pensando un tempo. Eu non sei se a xente coñece The Room, a xente que nos escoita, pero The Room é unha peli que está considerada como unha das máis... Non lle quero chamar mala, quero chamarlle bizarra, das máis raras, no sentido de... Pero non raro en plan de que artistas son, raro en plan de non entendemos que estaba intentando facer este e claramente lle saiu mal. De feito, James Franco fixo... a sintaxe cinematográfica. De feito, James Franco fixo a posteriori porque The Room, o amigo do director, sin entrar na película, o amigo do director, Greg Sesteros, fixo un libro narrando toda a peripecia desde que conoce a este señor hasta que fan a película e a estrenan, e é un éxito. E con ese libro James Franco fixo o biopic deste señor, que a peli chamase A Disaster Artist, que é unha pasada. Entón, o interesante desto é ver primeiro a peli rarísima e despois ver o biopic para entender que pasou. Hai varias partes, hai varios diálogos que son un puto sen sentido, que se corean no cine, non? Isto é como unha experiencia interactiva a día de hoxe porque é un meme a película. Hai frases que se corean e despois pasa unha cousa que no decorado que se utilizou para gravar esta película mercaron como marcos de fotos con intención de poñerlles fotos para que parecera unha casa habitada, pero deberonse esquecer e os marcos, por algún motivo, de fábrica trían culleres nas fotos, entón hai como fotos de culleres pola casa que non veñen a nada. Entón hai a coña de levar culleres e cada vez que sai unha culler en pantalla lanzar culleres contra a pantalla. É un despropósito moito porque o tipo fixo un decorado igual que unha casa que el tiña para gravar a película, podendo haber grabado na casa. Sí. Eu desta peli teño que decir que empecé a ver, claro, unha peli que eu creo que solo non ten gracia. Entón eu puxen unha vez polas risas e quiteina como 10 minutos, pero a mí se me acordo que o quitei nunha escena de sexo increíblemente larga, incómoda e que non viña a conto que había ali polo medio, que era como, a ver, pero isto... Sí, pero esa escena de sexo haina como 3 veces durante toda a película. Claro, pero eu era como, a ver, isto non é porno porque non se ven xenitais, pero despois ten a realización dunha que lla mete polo ombligo, que lla mete polo ombligo nesa película. Non é porno porque non lla está metendo por onde, vamos, que está lla metendo polo ombligo. Amiguiño, por aí non hai furado, non sei, pero bueno. Bueno, o caso é que se os espectadores queredes, miramos dun sitio.
Sí, bueno, habría que ver. A ver se metemos a vela. Cuidado, que habría que ver canto valen os dereitos da peli. Bueno, a ver, se non poñemos tipizape. Se non podemos tipizape, que só valía, canto eran? 35,60 euros. Unha cousa así era. Despois subiranllos a 50 porque dixeron, parece nos Sí, pouco. bella, unha cousa así era, sí. Nun bar, se algún de vos ten un bar e quere poñer se a vamos ver película... Zipizape, por favor, todo o mundo non teño Don Pantuflo o bigote e as cellas pintadas ou algo así, todo o mundo así. Era a criada da casa, que era negra, era Pero blackface. eu creo que Don Pantuflo dixeras que teño o bigote pintado tamén ou algo Que, así. non me acordo, que vos pode parece? ser, Si propoño para inicio da seguinte tempada... Non imos ir de blackface a ningún sitio, Paco. No, inicio da seguinte tempada, festa de Zipizape, con proxección de Zipizape, que cada un se colla un personaxe Zape. da película. Zape. Da película. Se me piden zape, lo siento, Eu, chavales. los hombres, como era? Los Ángeles de Charlie. Eu o Hulk mal. O Hulk mal, tío. Eso estaba guapo, Bueno, vamos a avanzar, que senón, como sempre, fáxenos moi tarde neste programa. Vou comentar brevemente a película que eu vin, a última película que vin, que a verdade dame unha pouco de vergonza despois das pelis que citases aquí, que son máis ou menos, sí, a túa, ainda que non o pareza, medianamente seria comparado co que se viene ahora. Porque agora vou falar de Xurxo e o Dragón, unha película do ano 2004. Antes de empezar este programa eu aseguraba que era un telefilme, Paco aseguraba que non. Eso estrenarse no cine. E ao final, por primeira vez na historia, desde que hai registros, tiña razón Paco, non a tiña eu. E efectivamente a película debeu ter un estreno medio limitado en cines, pero estou seguro que enseguida pasou a VHS/DVD. Un presuposto de 5 millóns de euros. Porque non existía o streaming daquela. Vale, primeiro vou dicir o reparto. Porque vais dicir, buah, pero a película tocha. O reparto ten en papéis secundarios, pero relativamente importantes, a Patrick Swayze, Bien. a Val Kilmer, en paz Sale descanse. Batman aquí. non me acordo como se chama o tipo que facía milagros na Milla Verde, xa falamos del varias veces e nunca me acordo Queda do feo nombre. chamarlle o negro despois de haber falado da película de negros. Clarence Duncan, algo Duncan. Pois non sei. Duncan Du. Duncan Du, sí. o da- Cinco gaviotas son de Irán. O da Milla Verde, a ver. Bueno, o que facía milagros, a chica do barcollote, que tampouco sei como se chama. Sí, hostia, que nivel. Identificamos aos famosos menos a muller e o negro. Exactamente. Michael Clark Duncan. Ves, Clark Ves Duncan. Duncan. É o tipo que tampouco nunca me acordo o nome, que facía de Marco Antonio en Roma e o prota de Solomon Kane. Como che gusta darlle un repaso a todo o reparto, Claro, pero isto é para que digades, joder, Val Kilmer, Patrick Swayze, tío. Peña moi mítica, vale. Pois xa de poñer toda esa película, igual os que nacestes ali despois do ano 2000, non sei que algún nos escoita, non vos sona moito, pero cando nós éramos pequenos, alá polos 90, Telecinco emitía o fin de semana unha cousa que se chamaba Grandes Relatos, que eran miniseries, telefilmes. Con voz de Constantino Romero, cando digas grandes relatos. E que, pues, había algún que estaba bastante guapo, teño que dicir, pero moitos eran adaptacións de, o que sei, de... A de Merlín estaba moi guapa. A de Berlín estaba guapísima, teño un DVD. E algunhas outras eran adaptacións pois de novelas de Xulio Verne, a do tipo que primeiro vía enanos e despois iba polas as nubes. viaxes de Gulliver, tal, sí, o sea, había algunhas que estaban bastante guapas. Ben, pois, pero todas soían ter Viaxe un ao centro da reparto, Terra. todas soían ter un reparto de xente inmediatamente coñecida e efectos especiais de Windows 95. Pois esta pasa algo parecido, pero é como de 10 anos posterior. Esta película é de 2004, é dicir, ten 21 anos, pero parece que dos 90. Vos acordadevos do dragón de Dragonheart? Home, doblado por Paco Raval en España bueno, e por eu Sean iba a decir Connery, e por Sean pero- Connery no original. Iba a decir Sean Connery, pero sí por Paco Raval. Ben, pois acordadevos que esa peli ten 30 anos e o dragón xa canta moito. Bueno, pois esta película que é posterior, o dragón canta 1000 veces máis, ou seja, terrible. E esta película é como unha nova versión de San Xurxo o dragón, a mítica historia, esta lenda tal, que neste caso Xurxo é un nobre, un cabaleiro inglés, así, pequena nobreza, que volve das cruzadas. E despois dice, me voy a España. No, Nos 5 primeiros minutos. Isto despois. Volve das cruzadas co seu amigo, que é Sarraceno, que é o Clark Duncan, que lle salvou a vida tal, e o Duncan diu, eu vou ir a España, porque non ves comigo ali a enfrentarnos a un tipo que se chama o Caudillo, ou algo parecido. Ollo, que Ollo, xa que ollo, que é o inicio Don de Francisco. Robin Hood, príncipe de los ladrones, pero dicindo, pues ahora nos vamos a España. Ben, pero o protagonista dille, no, eu voume a Inglaterra, porque eu, a mes, dicho así, o sea, o tipo ten o plan na vida clarísimo. Eu agora veño das cruzadas, fixen algo de cartos, e eu agora vou a que o rei me dé a terras, Estudiaron a buscar oposición. unha moza, casar
e vivir. Bueno, pero isto é historically accurate, non? Porque isto era así. Volvían das cruzadas e di, ahora que hai de lo mío? Sí, excepto pola parte do dragón, pero vale. Bueno, Bueno, se os mataron todos. pero das Entón, mulleres... a historia sigue con el indo para Inglaterra, pero hai unha pequena pausa na que o seu colega vai a España. España é un sitio onde a peña son guerreiros de Gengis Khan e o seu líder é Val Kilmer, Val Kilmer é o caudillo, e o tipo vai ali a retalo para ser o líder. E Dalle reitero, con un guante na cara. hai un montón de cabaleiros españois que son Gengis Khan e as súas hordas, con cascos, con cornos, que rollos estética pouco- mongol. Foron a catoira. Isto é un pouco Asterix en Hispania, non? Que tamén é unha España que diste, hostia, pero este pavo non estuvo en España na vida, macho, porque... E non dixen unha cousa moi importante de como empeza a película. A película empeza que van a forcar a un cura, pero o cura escapa, colle un monopatín e escapa en monopatín facendo skate. Ai, sí, é verdad. Colle unha carreta, Li- quítalle... Sí. literal. É verdad. O sea, este é o principio da película. Eu queixándome de Legolas surfeando pola trompa do outro, non? No, pois este tipo inventa o skate. Tamén é unha peli moi 2004, tardo noventera, vai moito desarrollo. Xa. A ver, é moi... A Sobrounos molar, algo de pasta de facer Dungeons and Dragons Bueno, e pois- seguimos pa diante. O tipo chega a Inglaterra, pasan cousas, e Inglaterra que pasou? Que a princesa que é a chica do barco Yote, non sei como se chama, é raptada por un dragón, entón o seu pai, mítico recompensa, quen a salve, levará a súa manta, non sei que. E quen a vai salvar? O nobre rico, o sea, quen contrata unha expedición para ir salvar? Shrek. O nobre rico que é Patrick Swayze. Pois ten moito que ver con ese rey que esta peli, Lord porque Farquaad. realmente hai un nobre rico e hai un tipo así máis humilde que é aquí tal, pois nese plan. E entón se empezan a pasar cousas, o guión é absurdo, os efectos especiais son absurdos, e non vou dicir moito máis, pero co que dixen ata agora, imaginade máis ou menos por onde vai a película. En algún momento tense que parecer a historia de Sanxurxo o dragón, eu creo que o tipo non digo... Non acabache a película. No, sí que acabei, a veces curtiña, 1 hora e media. Pero eu creo que o guionista non puxo en Google San George, Dragon, máis ou menos... Que é lo que hacen os catalanes el 23? Claro, solamente faltou que se regalaran unha rosa ou algo así, sabes? Onde viches a todo isto? En Prime Video, Prime Video. Onde, a Creo ver, que está eu vinan Rakuten. subproductos Creo en que Prime estaba en Video. Rakuten tamén. Por qué? Porque Prime Video ten este mítico, bueno, como todos os streamings de para ti e en plan, como che gustan as películas cutres e como che gustan as películas medievais, igual che gusta eso. Paco, sabes que levamos unha tempada tú e eu facendo a sección de que vimos esta semana con o que nos puxo Prime Video. No, esta sección eu propoño chamarlle shame filming ou algo así. Bueno, eso foi a mierda que vin, tampouco me parece, non sei se queres comentar algo. Eu puxeme a mirar aquí a ver se estaba producida tamén por Catalonia Films, igual que a película de Zipizape, pero vese que non. Buah, molaba moitísimo que por época tal fora unha película alguna, sabes, de cando o tripartit de que sacaran algún tipo de industria fantástica catalana ou algo así cinematográfica. Sabedes que desa época houbo a peli porno catalana subvencionada. Non chegou a ver a galega o Divino Ferretti, que me parece pero moi en mal. Cataluña pasou que cando sacaron a subvención non puña películas, o sea, puña produto fílmico e non especificaba que non pudera ser porno. E un produtor pornográfico de Aló dixo, como? Pois vou a pedir, vou facer unha peli porno en catalán, están en YouTube os cachos nos que non foden, e é a cousa máis graciosa. Ai, que caloret, perdón. No, pero din cousas fan chistes con eu que sei como Cuando la bolsa sona, Barcelona. No, hai un chiste que é como parecido aquí como tela tan grande como a P9, sabes, un rollo así. Madre mía. Como la Sagrada Familia. Eu acórdome cando ocorreu isto que en el jueves facía unha coña, non, de comparando como era unha peli porno española e unha en catalán, e parecía pois unha mamada, español, ñam ñam ñam, catalán ñam con NY. ñam ñam ñam. Bueno, creo que podemos Sí, creo que podemos saltar ao tema de hoxe, que por si non vos acordades, porque empezamos a falar del fai unha hora, eran películas que iban para sagas, pero non chegaron a nada, que o que vos pasará a vos na vida se non empezades a espabilar, rapaces.
Ben, así que vamos a empezar novamente co meu amigo Paco, que lle gusta falar no micro máis cun tonto un chupa. Paco, que peli traes desta Vale, lista? eu vou facer ao revés de ti, Paco, e vou empezar a falar do elenco. E vou triunfar na vida. Sí, vou decir, acordades vos de Hayden Christensen? Home... Como para non acordarse de Hayden Christensen. Quen é Hayden Christensen? Anakin Skywalker 3 anos despois da última película de Star Wars. A min a democracia non me mola. Eu creo que o mellor é que unha persona que saiba diga o que hai que facer. É unha dictadura. Eso é o que me mola. Exacto. Chon. Chon. Sutileza, se está haciendo malo, ¿no? Si no estás conmigo, estás contra mí. Bueno, pois ese é o prota desta película. Tamén sale unha protagonista femenina que é Rachel Wilson, que salía na serie de OC, non fixo moito Tamén máis. se chama Not Natalie Portman. Tamén sale Jamie Bell, que tuve que buscalo en Google. Ese bastante E bien. Perdón, pero acabo de sentir un pouco mal porque acabamos de meternos, que isto que lle pasa sempre, acabamos de meternos por Hayden Christensen por culpa dun guión de merda que non escribiu él. Quero dicir que non era verdade. tamén Pois sale non interpretalo. Tamén sale Jamie Bell, que basicamente Isto é como os juicios de Nuremberg, onde acaba a súa responsabilidade, non? os cartos ben que os colleu, verdad? Jamie Bell, que é Billy Elliot cando medrou, tamén fixo de Tintín na película de Tintín e sairá nos futuros 4 Fantásticos. A ver que tal. E o malo desta película é Samuel L. Jackson. Ostras. Como vos quedáis? Dices, buah, isto ten que ser a polla. Sí, sí, sí. Ano 2008 estamos falando de Jumper. Sí, a ver, esta Jumper. película sí que a vin de resaca. Jumper é unha película que empeza con un tipo encima dunha pirámide falando para si mesmo, que está moi de 2008, unha voz en off, dicindo, dejad que os cuente mi día. Fui a tal sitio, fui a tal outro, ahora estoy aquí. Antes era unha persona normal, un pringado como vosotros. Bienvenidos a mi videoblog. Entonces o tipo contache como estaba no instituto sendo un pringao, ven o abusón a tocarlle os collós e cae nun río xeado, así de repente, sabes? En plan, wow, estou nun río xeado. E teletransportase á biblioteca. En plan, he descubierto os meus superpoderes de teletransportarme. Enchendo a biblioteca de agua. O sea, en vez de transportarse a un sitio guai, transportarse a biblioteca. Sí, sí. O sea, Primeiro un río, non? Sí. E despois a Cae nun biblioteca. río xeado, está aí para morrer porque o río xeado se congela por encima del, rollo película total. Pero apareceu aí no río por arte de magia? No, o ven un abusón a tocarlle os huevos. Empurra O o empurro, o río, tipo empurra o cae río. mal, cae no río e teletransportase ao... Joder, pobre abusón, que cargo de conciencia, tío. En plan, "Oye, estás ben?" Aos 9 minutos está coas escenas de adestramento de... A ver, como fago para teletransportarme? Tan, Rollo, tan, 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 tan. rollo Spiderman intentando saltar, pero moito máis rápido. Aos 12 minutos, sí, estuve mirando que pasaba a cada minuto cando estaba vendo a película porque estivo super rápido. Tiñes unha alarma, non? Aos 12 minutos está atracando un banco. Pois tardou 11 máis os necesarios. Se eu tivera superpoderes, vamos. Aos 15 minutos aparece Samuel L. Jackson e aos 20 minutos xa está no piso do chaval botándolle a bronca que é isto de ter poderes e andar roubando. Voute matar. Aí está o papel do... Sempre nestas pelis hai o mestre que aparece, non? A dicirche un Non, gran non é o poder. mestre. É o malo de estou cazando a todos os tipos como a ti e vou vos matar. Pensaba que era como mítico que É lle vai ensinar, non? E para capturar os jumpers que teñen nome de aperitivo. teñen nome de aperitivo. De feito, a mí está me dando fame isto. Samuel L. Jackson ten unha especie de vara que lle dá un botón e tira un cable eléctrico que, como electrifica os tipos, non se poden teletransportar. O sea, non lle dá un botón e sale un láser morado, non? E os malos non. Ignorada. Sí, viña de pegarse con este tipo e dixo, pois agora pegoche máis. É verdad, porque xa fixeran varias pelis de Star Wars xuntos. Sí, viñan da terceira. Viña de ser morto. Esta vez Eu vou penso que tirar non se- por unha ventana. Eu penso que non se chegan a pegar, non? O sea, bueno, Sí. sí se chegan a pegar, pero non hai batalla como tal, digamos. Home, no, pero cortalle unha man. Quero dicir, cortalle unha man a alguén parece un acto de violencia. Pero quero dicir, pero non chega a haber pelea, un pouco a traición eso, No, sí, en plan, Quero dicir. no. Bueno, solo dúas cousas. Estás llevando polo pereza que a falar sea, dela, Pero recordemos que o tema, que xa estamos en tema, que isto é pelis que iban pa saga
e ao final non. Claro, Por lo que sea, porque esta había peli non saga. chegou a saga. Pero había plans de facelo Claro, unha saga. Isto está basado nunha serie de novelas de cando se facían novelas de adolescentes con superpoderes barra adolescentes Síguese facendo. mágicos, O que pasa é que xa non somos adolescentes e nos conocemos, pero síguese Sí, facendo. bueno, pero Cando sei o Jumper eu creo que tampouco éramos adolescentes xa. no, de feito eu estaba en primeiro de carreira, tú estabas Bueno, en a ver, Bueno, aí estamos. Pensei que era máis bella. Ainda se iba a ver Esa esa máis serie. nova. Adolescente... Cando xa che xa adolescente? Sí, bueno, tamén é verdad. Onte. Onte que entreguei a declaración da renda. Total, o grupo este dos malos fanse chamar os paladines e persiguen, A la taza. os que saltan Non me teñen atrevía nome de a pataca. facer ese chiste. Os que saltan teñen nome de pataca Villemos frita. xogar. Os que saltan teñen nome de pataca frita e os que os cazan teñen nome de chocolate quente. Non sei, este é o nivel de tal. No, pero a mí encántame porque penso no guionista, en plan, entonces chegaron os abrindo a la cena, os Jumper, pero estaban perseguidos polos paladines. E nesto que no planeta risquetos. Pero a min o que desta peli, a verdade é que non a recordo, eu non recordo tela odiado. Eu sei que a vin un pouco olvidei, pero sin máis, tampouco me pareceu como ni moi mala ni moi boa. Pero sí que me quedei moito co poder, porque un poder que me molaría ter a min, tío, porque eles é como que se teletransportan mirando fotos do sitio que queren ir, non? Sí, ou en sitios nos que xa estuveron. Teñen que ter unha imaxe mental do sitio. Hai unha cousa que me fixo gracia e é que cando aparece Samuel L. Jackson para no seu piso para matalo e tal, o tipo quere escapar, empeza a putealo co cousa eléctrica e vai abrir unha porta e Samuel L. Jackson rixe dele e dicille, que? Ya non sabes abrir unha puerta, hace mucho que non abres puertas e solo te teletransportas, verdad? Eu, a ver, ¿sabes? O sea, Es como aquella vez que olvidé cómo sentarme. sí, un pouco nese nivel. Sí, que tampouco hai que exagerar, non? Imagínome a Samuel L. Jackson dicindo que pa dentro, tire, por eso están os letreiros de tire, empuje. Ninguén sabe utilizar ben esos letreiros. Absolutamente ninguén. E bueno, hasta aquí a miña reflexión sobre isto. Creo que o Anakin Skywalker despois deso non levantou máis cabeza. Sí, volveu facer Anakin Skywalker. Pero é verdade, que pasou? Que foi de Hayden Christensen? Isto é unha Pois pregunta. sale en serio. Obi-Wan e en Ahsoka facendo de Anakin Skywalker. En serio? Sí. Hostia, non, claro, como hostia, que me dá unha preguiza En Obi-Wan Wars. fan varios flashbacks, entonces puxeronlle, é moi gracioso porque o tipo ahora ten 40 e pico anos, e puxeron un flashback no que Obi-Wan e Anakin adestran no Templo Jedi, cando son máis novos, claro. Entonces, a rexuvenización digital de Ewan McGregor sale máis ou menos. Pero a deste pavo, que joder, con 40 e pico anos, aínda que esteas ben conservado, a cara cambia, che, tal, pois está fatal, e ti ves o pelexa e parece en plan, o alumno do Templo Jedi e parece, sabes, o mítico pentarrepetidor que iba no teu curso en segundo de bachillerato que tiña 20 e moitos e aí seguía, pois parece eso, tío, ves, sabes, o mítico pavo que dis, joder, largaote licencias, que xa tes familia. Estou mirando aquí e a primeira novela da saga de Jumper é do 92. 1992. Sí, señor. Pois non tiña nin idea de que era un libro isto, No, eu tampouco. O tipo dixo, onda hai dereitos baratos? E xa está. Foi comprar unhas patacas fritas. Era eso, risquetos. Foi comprar unhas patacas fritas e o de Amazon equivocouse. Bueno, pois vamos pasar á seguinte película que iba para a saga e quedou sin ser saga. Vou falar primeiro rapidamente da película, despois vou dicir cal era o universo cinematográfico ao que pertencía. Vos acordadevos desa maravillosa película da Hammer con Peter Cushing, Vamos. da momia, e acordadevos da, a ver, pa min máis maravillosa aínda película con Brendan Fraser do ano 90 e pico da momia, ese puto peliculón, o Indiana Jones da nosa xeración, porque é o Indiana Jones esa gran da nosa duoloxía. xeración. Exactamente, pero que é ou non é o Indiana Jones a xente da nosa quinta. Indiana Jones, pero mellor porque hai un cuñado. Exactamente. Indiana Jones Creo con que lle cuñado. faltaba a Indiana Jones. Estamos fartos de ver o aventureiro e a moza. Agora temos o aventureiro, a moza e o cuñado, non? Tuvemos o aventureiro, a moza e o pai. Inventa un arquetipo, que é o cuñado, non? Do aventureiro, que eso moi ben, moi ben. E sumáronlle despois o fillo. Que salen de, bueno, pero o fillo xa era como eso xa é como unha cousa moi de secuela, non? Sí, de o fillo sí, de xa tal, o terror. pero o cuñado aí está, de... Bueno, se a peli fora o fillo da momia sería moito máis épico. Vale, Sí, pero no. como non imos falar desa peli, Xa é de solamente las- para poñervos en antecedentes de buah, a momia, que subidón, tal. Bueno, pois no ano 2017 o Chico de Ouro de Hollywood, que sigue sendo Chico de Ouro de Hollywood, en que está para xubilarse, pero aí sigue o tipo igual,
chamado Tom Cruise, igual vos sona, un tipo que estivo con Penélope Cruz fai moitos anos, igual vos sona deso. Sempre está nunha emisión que é imposible e ao final é posible. Pero dixeron, os fillos vanse chamar Cruz, eso vai ter un Cristo, mellor deixámolo. Sí, está claro que tal. De aí viñeron dos fillos que facían un programa de humor que eran Cruz e Raya. Pois este señor de chamado Tom Cruise decidiu sumarse ao carro dunha nova versión da momia. A máis dixeron así, en plan, é a momia para unha nova xeración, é unha historia moito mellor que as anteriores, da hostia, tal. E fixeron unha peli que se a momia original, a original é a desta de Boris Karloff, do 30 e pico, que non a vin, pero tanto esa como a da Hammer fan fincapé no terror, e despois a dos anos 90 é máis fantasía, aventura, tal. Con esa dixeron, vamos facer a mítica peli de acción de Tom Cruise, hiper absurda. A historia non importa, porque o que importa é Tom Cruise, que un pouco síndrome de Tom Cruise, e todas as súas putas películas son todas iguais, porque o que importa non é o que lle acontece a ninguén, sino o feito de que lle está acontecendo todas a igual, Tom Cruise. E cando fai unha diferente non che gusta, Paco, porque aí ten Minority Report que non a soportas. Non é que non a soportes, pero sí, vai un pouco por aí o rollo. Sabes Igual que o meu problema quen con Tom pillou Cruise. ben a Tom Cruise? No, Valkyria gústame, por exemplo. South Park parodia moi ben a Tom Cruise. A Iglesia da Ciencioloxía. Sí, no. Bueno, pois o noso cienciólogo favorito no fai esta armario. película na que a momia é unha sacerdotisa egipcia ou algo así. A película máis en actualidade, que eu creo que En Irak, é unha sacerdotisa egipcia en Irak. En actualidade, que eu creo que un dos errores de base desta película é ambientar na actualidade, porque non sei se estades de acordo que momias e tal piden unha ambientación anos 30. Novecentista ou principios do século XX, efectivamente, en plan como moi tarde, principios da Segunda Guerra Mundial, pero eso xa é afastarse moito. Bueno, despois vou levar a contraria con unha cousa, pero a min Segunda Guerra Mundial ainda cho compro porque compraría Indiana Jones contra momias, por exemplo. Pero que non deixa de ser anos 30. Pero xa non che compro Indiana Jones contra comunistas no, xa non son anos 30. Esa película xa non compra ninguén. Bueno, pois entonces esta é a peli. A verdade que foi un auténtico fracaso e preparou, o sea, supuxo o afundimento do universo cinematográfico que pertencía, que era o Dark Universe. Dark Universe era unha idea, creo que era da Universal, que pretendía facer pelis independentes sobre diversos o home lobo, o sea, o lobisome, quería facer algo que xa fixo nos anos 30. A momia, os vampiros, e despois de facer todas as pelis independentes, quería xuntalos como nos propios Vengadores Oscuros, por algo que xa fixo nos anos 30. Claro, é que hai que recoñecerlle isto Universal, non? Que quere decir que a idea podía estar guapa. Isto que fixeron os Vengadores, que tanta zona colleu hai 10 anos, xa hai máis de 10 anos, xa hai 20 anos case, de facer unha peli por personaxe e logo xuntalos, isto a Universal xa tiña feito aí que anos serían? Anos 50? Sí, anos 50. E a idea non estaba nada, o sea, podía ter funcionado se as pelis tiveran sido decentes, pero como fixeron esta, que foi un puto truño, que se comeu unha hostia como un piano, e que, vamos, a única parte boa da película, que me gustou foi o guiño de cando están ali nun almacén e aparece o grimorio de invocar a Imhotep nas pelis dos anos 90. Xa está. En plan, é o único momento da peli que dixen que ben, o fanservice é o único que me está molando esta peli. Teño que contarche algo gracioso, e é que Disney, non sei se foi ano seguinte ou 2 anos despois, para rirse máis deles, produciu e creou para a súa plataforma unha peli do Home Lobo, moi ben feita, que está, dices, no, pero a súa plataforma que non debe ser nomeada. Que, además, tú dirás, pero tal, no, colleu unha serie de cómics. Hai unha peli do lobisome de Disney. Sí, porque colleu me sona de Benicio del Toro. Disney dentro do mundo de Marvel tiña uns cómics do Home Lobo. Que era como un universo dark no que había cazadores estilo estaría dentro do estilo Blade, estaría dentro do universo mellor de Blade. Sí, era un rollo Blade que o mellor de como se chama este tipo de Iron Fist. Sí, contovos de como é a película. A película é que hai un jefe dos cazadores do universo oscuro que hai en Disney e palmouna, entón van facer unha cacería, traen unha criatura super chunga que parece a cousa do pantano, e o que caza esa criatura lle dé morte ou consiga derrotala, convírtese no jefe dos cazadores. De feito, hai un cazador negro que se parece a Blade, que creo que fan o guiño. Entón é toda esta persecución, hai un cazador de mentira que se mete porque é amigo da cousa esa e que en realidad tamén é un home lobo. Entón todo este momento, esta persecución, o controlarse a si mesmo, as garras de poder e tal, está moi guapa.
Pois- Creo que se chama El Hombre Lobo, pero non me acordo exactamente. Pois probablemente sexa moito máis recomendable que esta peli da que estamos falando, que estou mirando, que incluso había, teño que recoñecer que boa parte dos datos que vou traer hoxe axudoume a elaboralos e a reunilos o noso amigo ChatGPT. Así está de preparada a Co cousa. guionista, non? Co guionista xa fixo guión unha vez. Que fixo, de feito fixo o mellor guión da historia deste programa. mellor, as mellor. cousas Máis como son. divertido. E vexo aquí que Javier Bardem iba a ser Frankenstein e Johnny Depp iba a ser o Home Invisible. Chámase La Maldición del Hombre Lobo, de Pero 2022. é unha mediometraxe. É unha mediometraxe, sí. E dis que está en no debe ser nomeado Disney. Sí, exacto. E é en blanco e negro, cal lle dá moito tal, e imita moito estas pelis ambientadas nos anos 30. Pois a ver, hai que botar un ollo entón. Non sei se Perdón, Fer pero quere- no, sobre o que comentabas aí ti de outros plans para o Dark Universe que ao final non saiu que o de Javier Bardem Frankenstein, hostia, que cabróns, non? Que cabróns, non? Porque é un pouco, Pero sen maquillaxe, Javier, sen maquillaxe. Antes desta peli fixeron El Hombre Invisible, que cuadrou coa pandemia, que foi a última película que vin antes de que viñera a pandemia no cine, que estaba bastante ben. Era dese universo, a do Home Invisible. No, inicialmente querían tal, pero xa fixeron como despois esta mierda. Ti dis a que ten temas de violencia machista e tal. Sí. Sí, o sea, non está neste universo. Ainda Non. originalmente ia estalo. Non está neste As universo. pelis do Home Invisible non acaban sempre un pouco con temas de violencia machista, porque El Hombre Sin o Sombra. Hombre Sin Sombra tamén tira un pouco por aí. A ver, non? o Hombre Sin Sombra, a escena que máis me acordo é cando se ponga a meterse apretarlle nas duchas. que lle anda sobre a teta a unha tipa que está dormindo. Que a mes meten o mítico efecto especial noventero que a teta facendo point Point, en plan point. no aire. Anos 90. Molaba que sonara a bocina dos irmáns Marx aí. Podemos coller ese cacho de escena e poñerlle point. Pixelada por YouTube aí de... Bueno, un detalle que non quería deixar de nomear desta peli da momia é o tema de que a momia por algún motivo ten 4 pupilas. Non sei se é porque pensan que dá máis mal Como- rollo como, que como sexa. iPhone, non? O dos ollos, dices. Sí, que ten 4 pupilas, porque cada ollo Como un ten 2 Predator. pupilas. Non sei, é moi chungo. Hai unha cousa desta peli, a verdade, esta peli es máis alado que xa comentaches o de que Russell Crowe fai de Dr. Jekyll Ai, sí, é verdad. e Mr. Hyde tal. Sin facerlle película antes. Sí, no, sin facer de Mr. Hyde, non chega a facer de Mr. Hyde, non, nesta peli. É Está como que pirado sempre. algo se inyecta, algo así para non convertirse, unha cousa polo estilo. Un pouco la Liga de los Hombres Extraordinarios, non? Buah, es película. O que máis me acordo desta peli é que empeza co exército americano saqueando artefactos de Eu do, O sea, do lugar no que están, non? Que eso non é... están nun sitio. No, están salvando as cousas. que hai salvando aí. Iraque ou algo así. Pero os tíos están escondéndose dos mandos porque van roubar. Sí, Quero decir pero de que- repente hai un boquete no chan enorme e no, aquí había unha pirámide. Como molaba, tío, unha película honesta de Estados Unidos neste plan, rollo, viñamos liberarvos, tal, sabes, que toda a película sexa con os americanos matando nenos e mulleres ou algo así, en plan, unha heroica película. Bueno, ver agora Good Morning Vietnam é dá un pouco de cousa, quero decir. E outro detalle que dá cousa desta peli que non quero deixar de mencionar é o tema de que probablemente sexan as películas con maior diferencia de idade entre o prota e o seu interés amoroso que o vin na puta vida, porque Tom Cruise debía ter casi 60 anos e a rapaza non Bueno, sei, pero que- o que está acabando a eso. Bueno, pero que o que non é normal é como está Tom Cruise, tío, que ese señor non é que teña operacións en riba, é que directamente ten eso que o Dorian Gray agora ou algo así, sabes? Ten aí cemento, aí Sí, na base da ciencioloxía hai un sótano no que hai un cuadro de Tom Cruise todo desfeito. Hostia, pero que quero dicir que eso é unha Tom Cruise ten máis ou menos os anos que ten Eduardo Inda. Quero dicir que compara aí Tom Cruise, se estivera aquí con nós, xa teria mexado 3 veces. Sí, non de Claro que non é porque estamos de de feito- corrido, que senón De feito, Tom Cruise cando fai Top Gun Maverick poñenlle unha sonda para ir no avión. quero dicir, tenlle que poñer, o sea, non puideron traer o interés amoroso de Top Gun porque a tía ten pinta da idade que ten, unha persoa normal a esa idade, Tom Cruise ten pactar con el diablo, non? Un pouco, entón non sería un pouco awkward, non? Un pouco incómodo. Isto é un pouco chungo de falta de respeto a xente maior e tal, pero un colega me seu, cando saliu Despertar da Forza, ríamonos moitísimo por como corría Harrison Ford nesa película, porque era en plan, a ver, Pero a ver, é que está, pero que Non me lo é creo. Que te tes, bueno, e cando ves el irlandés ten o é que aínda non vigo irlandés,
tío. Irlandés, está Robert De Niro ca cara rexuvenecida que diste, bueno, máis ou menos te lo compro, pero de repente empeza a correr como un vello e diste, bueno, a ver, que isto para isto non había CGI. En Indiana Jones Ideal do Destino, que fixemos o especial, buscadeo na lista de programas, Indiana Jones contra Castelao. desa escena ao final do flashback do principio, cando vai andando co colega e dis, será porque está cansado, claro, porque ves en plan cando caeu o tren e tal, e escapan do río, e vai agarrado no colega e vai os xeonllos, sabes, arquexados como se viñera a montar a cabalo, en plan, Indiana Jones un día normal, aquí ca súa cara de 30 anos. Eu teño ganas de ver ya a precuela que se estrenou onte. De Indiana Jones? No, de esa película de Indiana Jones. Xa sei Antes que de vai- nós. xa sei A que peli vai- de Castelao. Yo sabía que iba a ir por aí. A tío. precuela. É verdade. O Castelao de Matt Mikkelsen Castelao de Indiana Jones 5, espectacular o que se parece, tío. Unha Sí, é animalada. que de feito a mí encantaría que algún día fixeran o biopic de Castelao de cando é adulto, non como este, o sea, de cando é maior, e que fora o puto Matt Mikkelsen, é que, tío. que algunha xente aquí, igual que non viu a peli, dice, pero fai de Castelao de verdade? E a miña resposta ten que ser sí, porque quero decir que se parece No, tanto. a ver, fai unha cousa rara, Fai- porque se Castelao fora físicamente Risco, é porque Castelao, pero mentalmente Vicente Risco. Vicente Risco. Sí, É Castelao risco, porque anda buscando aí cousas. Vicente Castelao. sí. Bueno, vamos saltar, porque a momia non dá moito máis de sí, e vamos saltar a un armario, bueno, isto sona moi mal, pero que Fer nos leve para dentro dun armario. Pois sí, porque vamos a falar de Minecraft de la película. de las crónicas de Narnia, co seu primeiro libro que é El león, la bruja e el armario, que eu sempre fun máis de Isabel Gemio, Ricky Martin e el armario, non? Pero bueno. Todos sabemos que eso é canon. Sí, eso é canon, eso correu en Terra 2. Bueno, vamos a ver das Crónicas de Narnia. As Crónicas de Narnia é unha primeiro, o de todo, é unha saga de sete libros, heptaloxía, que eu aínda descubrín, creo que nunca escoitara Como canción de Xeo e Fogo o día que se acabe, que non bueno, se sí, o día que non se acaba máis. Eu teño a teoría de que non se vai acabar. Eu teño a teoría que lle vai a pasar como co Quixote 2. Alguén vai facer un fanfic de como acaba ben, o tipo vaise picar Hostia, e vai Vientos de dicir, invierno da Avellaneda. Estaría guapo eso. e o tipo vai dicir, pois agora sí que fago o último libro, porque este non me gustou. Hostia, pues estaría guapo eso, que alguén o faga, por favor, porque o tipo... No, eu teño a teoría de que isto é como a Sagrada Familia, que ten moito máis interese inacabada que acabada. Eu penso que o tipo non lle interesa, que lle mola que quede como obra inacabada. Pero bueno, ese é outro tema. Vamos a falar das Crónicas de Narnia, que este tipo si traballou, si que decidiu de cando en vez sair do McDonald's e poñerse a escribir. Escribiu 7 libros de las Crónicas de Narnia, que vai duns rapaces que son irmáns, e atopan que dentro do seu armario hai unha porta máxica que os conduce ao reino de Narnia, non? Un reino de fantasía medieval onde hai un león que fala, meigas, cabaleiros, Un tipo con, onde hai con un león, patas de unha bruxa e un armario, non? o armario xa está fora, por onde Sí. entran. Pero... Un tipo con patas de cabra. Eso é. E bueno, e ali pois participarán das dos temas políticos dese mundo de fantasía, ¿no? Porque realmente hai como unhas loitas de poder. Yo quiero que mande alguén que sepa mandar, entonces unhas lo que te gusta es la dictadura. Pero son como en Star Wars ou son así sutiles? Son unha Somos os señor- malos, matamos e non... Sí, son o Señor dos Anéis, e o mal contra o ben, non? Quero decir, son as forzas escuras Xa, pero incluso cando contra... se mal contra o ben pode haber un certo, presentalo dunha forma un pouco elegante, non? Isto é, non, somos os malos, hai que ir en aldea, matados a todos. Sí. A ver, Viva- viva el mal, viva el capital. comparamos co Señor dos Anéis, no Señor dos Anéis hai dragóns que falan, aquí hai un león. Aquí hai un león, o león Aslan, que... Aslan se chama. Aslan, chamase o león. Sí. E bueno, o que quería comentar disto, porque a verdade, non cando saíron estes libros son dos anos 50 e os libros teñen moita carga cristiá, porque estes libros pasan a este mundo de fantasía medieval bastantes historias, seleccións de temática bíblica. Hai un que está ambientado na Navidad, ahora que me acordo. Parecía Papá Noel. Dos libros ou No, das películas. das películas? De repente parecía Papá Noel. Mira, que eu as películas vin a primeira somente. Ou xa vos soñei, digo, de- pero eu creo que sí, que Claro, estaba pero entón Papá estás Noel. dicindo que aquí sí que hai unha saga. No, aquí hai unha saga, que pasa? Que son 7 libros, 3 películas.
3 películas e a terceira xa non a fai a mesma productora que as dúas anteriores. A supónse que, terceira o sea, creo que son 5 anos despois Que é da como un anterior. canon ou algo distinto así. ou algo así, con outros actores e todo. Non, son os mesmos. Digo vos agora os anos, porque eu tamén tiña esa idea. Eu tiña idea de que pasaban como 5 anos, pero logo tamén pensei, joder, eran nenos, se pasara tanto tempo non iba a colar, non? Entón digo vos, a primeira das películas é... Bueno, non- De cando o Señor dos Anéis. Fer, non iba a colar capítulo final de Los Serrano. Eso colou. Eso quen lle colou. Eso non lle colou a nin Dios. Hai moita xente que pensa que é unha lenda urbana. Sabías? Pero non, eu aquí confirmo Salen os actores Que falando verdade. desto. e non o Que confirmo. dixeron, é porque non gravamos o primeiro día, o final iba a ser ese. Esto foi improvisado. Madre mía, eso Hoxe en día terrorífico. faríase con IA, xa está. Sí, con técnicas de rejuvenecemento e tal. Aquí, no, joder, pero a ver, é que agora me sacastes este tema e agora tengo que falar disto. É que eu vin o último capítulo, tío. Joder, o neno, o pequeno, tío, co pixama. Curro. Que eles tiñan, o neno debía estar de xeonllos, sabes? Porque enfocaban e víase aquí como que é pequeniño, non lle chega a mesa, está sentado, o neno tiña que estar de cuclillas ou de Que o conta nunha algo. entrevista. E tiña dalle por aquí o puto pixama, tío, que tengo Que- pixama da primeira. Conta na entrevista que lle mandaron poñerse de rodillas e encorvado para que non se lle notara que o pixama lle daba por aquí, pero que o pixama, se a mesa está por aquí, a barriga dáballe por aquí. Pois non recordo que o pixama fora manga curta. Afeitado con cera. Aí e a nena poñenlle dúas coletas como se fora su normal, sabes? Disti para que parezca unha nena, non? Pero disti, joder, aí hubo que habería que meterlle moita venda nas tetas, digo eu, para que non fora que era un puto escándalo, porque Gravamoste de Eso non- espaldas. Podes xirar a cabeza. no. A ver, aí foron moito máis listos en como concebeu a vuestra madre, porque en como concebeu a vuestra madre creo recordar que os fillos de Ted Mosby que se grabou todo de vez. Sí. Entonces despois montábase co capítulo, pero os chavales non cambiaban, o cal era lógico porque a serie durou como 7 ou 8 anos. Sí, é verdade. Pero bueno, terrible. Pero isto ocorreu de verdade, dou fe. E non dou fe porque, sí, acórdome que o vin na tele. Non. Unha vez puxeron Los Serrano entera en Netflix, cando eu tiña Netflix, ou en Prime Video, ou en algunha plataforma destas, e dixen eu, vou ver se o do último capítulo é certo. E era certo. Vou ver. Era certo. E é aínda peor, porque non é... É que eu non vin a serie o sea, eu vin varias temporadas ao principio, despois dixen de ver e despois vin o último capítulo. Eu creo que Sí, temos que facer un episodio de últimos capítulos de series. Sí. Pero unha cousa que me sorprendeu é que eu pasoume como a ti, en aquel último capítulo resulta que estaba integrado na serie que fai de compañeiro de torrente de Viana do Bolo. Hostia. Sabes como se chama o tipo este? Ah, Que sí, creo que é de o- Ferrol ou algo Sí, así. o de Ferrol. Javier Gutiérrez. Javier Gutiérrez. Ese. Pois facía aí como... Que tiña un dúo musical en plan Camela, ca muller. Claro, é que eu, ao final do Serrano penso, entón hai personaxes que literalmente non existían de verdade, soñounos. Soñounos, sí, 100%. De feito, bueno, a ver, Diego Serrano soñou con el sueño de Morfeo antes de que foran famosos. E tamén che digo unha cousa que é normal, o sea, Eu non vin a serie, o sea. aí o soño de verdade tería que ter sido un soño de Fran Perea, porque a ver quen se cree que Fran Perea se lía con el Zapataki, non sendo aí a outra, aí era auténtico. Se ainda se soño. chamara Fran Pereira. Madre mía, Los Serrano, tío, porque que se líen os irmáns, bueno, unha vez bueno, pero dúas veces que se Podemos líen os pequenos tamén. Podemos bueno, volver ao mundo de fantasía con leos, por É favor. verdade, vamos a volver ás crónicas de Narnia. E teño que dicir que eu lendo sobre os libros é onde descubrín a carga cristiá e a carga tamén de lendas irlandesas que ten as historias, porque eu direivos que nas pelis, pois sinceramente, a mí se non modín, pois tampouco vexo que eso sea un panfleto Irlandés. cristiano. Que pasa? A primeira peli xa no 2005 isto, a diferencia do Señor dos Anéis ou de outras pelis de fantasía da época, isto sí que é moi orientado a nenos, entón non continuei vendoas, pero foi unha peli que tuvo bastante éxito no seu momento, no ano 2005, unha peli feito producida por Disney. A segunda peli, isto é ano 2005, a segunda peli chega no ano, dígovolo enseguida, Aposto polo 2007. 2008. Pua, tío, estaba na eu claro, estou furísima porque estaba na carreira, que coño me importaba a min daquela as crónicas de Narnia. Que hai que dicir que non é moito, porque agora quero dicir, agora vivimos nunha época de que todos son sagas. Se produce dun ano para outro. E o mellor pois xa gravas as dúas pelis de vez, ou algo así, pois xa firmas por dúas pelis. Pero si naquela época era a media. Pero tres daquela anos. peli tres anos para a segunda parte. De feito, O Señor dos Anéis Era unha excepción. era unha excepción. Porque se fixo Que se fixeran as tres de vez, non? Bueno, pois eso, 2008, pero esta segunda foi un fracaso. Esta película, o cal
Disney sigue producindo a terceira, pero baixase do carro a metade esta segunda peli titúlase déxame ver, Caspian, Príncipe... La travesía del viajero del alba. Esa debe ser na que aparece Papá Noel. Que pero esta é a segunda ou a terceira? Penso que Despois está o Príncipe Caspian. No, Creo que o Príncipe perdón. Caspian é a segunda. Perdón, estou aquí confundido. Isto é a segunda é el Príncipe Caspian, ¿Ves? efectivamente. El Príncipe Caspian, deixa ver de que ano é, que o teño por aquí. Sí, eso, Príncipe Caspian. Un saludo a unha das miñas primas que o tiña dentro da súa colección de películas. E a terceira somente ven 2 anos despois. Eu tamén tiña idea de que viñera como Unha animalada de tempo. con moitísimos anos. Que pasa? Que xa é de 20th Century Fox, que como que Ahora volve a ser de Disney, entón. Pois sí, de Walt Disney baixouse un pouco do tema estou lendo aquí que baixouse do tema que non se quixo facer cargo da distribución en vista de que non saíra ben anterior. Entón, bueno, pois isto xa o colle unha productora distinta, xa se fai e non ten moito éxito e aí se queda esta saga aínda con 4 libros por adaptar, non? Entón queda así un pouco coxa. Para min un pouco coñazo, a verdade, vi a primeira peli, home, non sei pa nenos, para min un pouco rollo. Supoño que a quen lle mole o tema fantasía e tal. Bueno, pero non teño moito máis que dicir. Non sei en cale a que sai Papá Noel, vou no buscar. Eu nin lín as novelas, nin vin as pelis, nin nada, pero teño que dicir que a min de per se non me adoitan gustar os universos de fantasía no que os protagonistas veñen do mundo real. Sempre me corta un pouco o rollo. A mí mola moito máis un rollo, digamos, de fantasía integral. Eu xa estou neste mundo de fantasía. Pásame tamén con rollos tipo Flash Gordon e así, que en plan... O mundo real xa o teño na vida real, non o quero ver no cine. Home, pero... Vos vistes algunha destas? Alguna destas? Bueno, ti viches a que diste Papá Noel, pero viches alguna máis? Pero non me acordo cal é a de Papá Noel, a verdad, sí que salía. A ver, joder, que agora teño curiosidade. Era moi random, porque... O sea, eu interpretei... É como son como pelis moi pa nenos, non? Eu creo que son libros dos 50 para nenos, os libros xa... Para nenos dos 50. E deben de ser moi naif nese sentido, non? E de repente Nadal e chega Papá Noel, non? Que lles mola os nenos, tal. Eu un pouco a... Quero decir, non me acordo de Papá Noel, pero non me resulta extraño que saíra. Pois sí que sale. Acabo de buscar en calas pelis. Papá Noel Narnia. O que sale un actor, pero non me sale... A ver, hai un foro en Reddit. Como é que sale Papá Noel Narnia? A ver, Papá Noel Narnia, efectivamente. Teniendo en cuenta que todas as obras criaturas mágicas e dioses menores que salen en Narnia, non é sorprendente que salga Papá Noel. Sí, Unha pero porque resposta sale. bastante lógica por outra parte. Isto sí que é un pouco raro, non? Meter aí o sea, facer un mundo de fantasía, pero meter a Papá Noel. Coa palpador, de repente, sabes? É un pouco raro, non? É como meter é como si de repente botan un Padre Nuestro no Señor dos Anillos, non? É un pouco unha cousa un pouco rara. O que sempre te queixas ti, Fuco, non? De cando digo do carro antes dos bois na adaptación en galego Que me de saca Star de historia. Wars, non? Hostia, James Cosmo. James Cosmo. Sale no León, a Bruxa e o Armario. Pero xa, a primeira. Bueno, Pues eu sobre todo quería comentar esta película non tanto pola película en sí, senón por a caída estrepitosa desta saga, que Oye, aquí hai un que dice que salga Papá Noel non la convierte en unha película navideña. bueno, depende, quero decir, se non é Nadal, está por ali en plan de hola, son Santa Claus, marcho. O que quería decir que sobre todo por lo estrepitoso da caída, non? De que sea a primeira peli, parece que vai ser o seguinte gran éxito. Temos 7 libros para adaptar, todo apuntaba a saga de época e aí se quedou en nada finalmente. Quedouse un pouco en peli para que voten cando hai vacacións para que vexan os nenos na tele, non? Un pouquiño así. Bueno, pois se non temos máis que dicir desta peli, eu diríamos a facer un pequeno descanso para que as nosas vexigas e non a de Tom Cruise se alivien e Como che continuamos. gusta apelar a mexar cando anuncias os descansos, Bueno, volvemos enseguida. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu ainda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina.
os descansos meteos onde queiras, e se non, se algún de nos apetece un descanso, pois decimos, bueno, que descanso que... Sí, bueno. se alguén quere descansar, educta e xa nos vamos por enterado. Moi ben. Podedes erutar vos aí a mantenta, sodes capaces de... Ah, pois sí que podes, sí. Eu teño que pensalo máis, pero tamén... Joder, pero eu pensei que requería isto tempo de preparación, sabes? Non sabía que... Bueno, para dúas, por favor. Hostia, pero menudo talento, isto. Vale, antes de que empecemos a gravar, que isto necesita... Non estábamos grabando explicación esta de porque- mancha. En verdade, tanto asco o concepto. en verdade estamos grabando xa, pero... Fai anos, bueno, pues que quede grabado isto, porque é importante, fai anos, fomos cumpleanos de... Bueno, aquí estamos de volta, espero que aproveitaredes o descanso e que vos gustase a sorpresa especial que vos tiñamos reservada. Xa sabedes que neste programa sempre temos algo para todo o mundo. E imos continuar falando, por se alguén se incorpora agora como na televisión analóxica, estamos a falar de sagas que non chegaron a ser sagas, sagas interruptus, podemos chamar. Sí. Sagas fail, non? Sagas Sagas loser. fail. E a seguinte vai ser unha que nos trae a corte e que a min antes de que empeces gustaría dicir que descubrín a existencia desta saga non saga na antiga Por Dede, en paz descanse. Que coño é eso, perdón? Era unha páxina web para ver. Claro, para ver en Por streaming, Dede. Por Dede. Sí, por Dede, Mega Dede, todo o que leva Dede. Non a coñecí Series nunca, tío. Danco, series Pepito, series Gato. Series Danco, todas estas, sí. Pues sí. era uno de ese. Vale, sí. Series Yonkis, era un Series moito, Series ¿no? Yonkis, Series Yonkis. Desde a Caixa Negra da Nostromo non aprobamos o uso de ninguna destas páginas. En absoluto. Vale, como iba dicindo, eu vou vos a falar dunha peli de 2013, xa nos pilla bastante vellos. Eu pensei que era máis, o sea, eu pensei que esta película, cando a volvín a buscar e tal, esta serie de películas eu pensei que era máis antiga, pero non, é de 2013. E vou vos a falar do Corredor do Labirinto, que non é que sea fail de todo, porque as dúas primeiras pelis tuveron bastante éxito e a terceira sí que pinchou bastante. E é unha triloxía. As novelas creo que son un total de 8, pero os filmes son 3. E os filmes son El Corredor del Laberinto, Las Pruebas e a última que se chama Cura Mortal, que digo eu. Hostia. A ver, ou cura ou mortal. É un cura que reparte Un hostias. cura repartindo É un cura, é o cura de machete, o que cura saca, de o que saca aí as Dios escopetas. perdona, Dios pero yo no. espiadoso, yo no. Vale, esta peli empeza con uns nenos que se despertan nun laberinto mortal e teñen que saber salir. E teñen que correr, non? Sí. Como outra vez Cube. Estamos Sí. aquí falando mellor de outra vez. Outra vez Cube. Despértanse con amnesia, non saben o que, pero hai un ascensor onde están vivindo eles placidamente, que lles trae comida e tal, e eles queren salir, pero o laberinto ten trampa. Que lles porque traen comida, outra vez el ollo. nunca atopan a saída, teñen o mapeado, pero vai cambiando, e dentro do laberinto, cando se fai de noite, salen uns bichos super chungos que son como uns arañós que te pican de veleno e morres e te transformas nun arañón asesino. Só saen cando é noite. Eu pensaba que estaban sempre por aí soltos polo laberinto. Creo que só salían de noite, por eso non exploraban o laberinto de noite, porque teñen todo unhas castas sociais de os que corren, os que fan O sea, outras pero cousas. son zombies araña. É unha cousa moi rara. Se te pican, convirteste... Sí, chamémoslle o zombi araña. O vampiro araña. Total. O vampiricántropo. O protagonista, que é moi especial, Porque esa é outra característica das novelas estas adolescentes, que o protagonista sempre é en plan o Sir de Harry Potter. pasan dúas cousas. Todas estas viñeron un pouco, o sea, Veñen a rebufo de los Juegos del de Hambre. los Juegos del Hambre, básicamente. todo, sí. Pasan dúas cousas. Aparece o protagonista e pouco despois aparece unha chica con unha nota de xa non vos vamos a mandar máis xente. E tú, bueno, pues acabarían sus nenos, non? Total, nadie proba a mirar de intentar romper o ascensor para baixar para baixo, porque había de baixo. Pero todos intentan salir. Que pasa? Que a maneira de salir era entrar no laberinto, que se pecharan as portas, porque de noite pechan as portas, e seguir avanzando e salir. Algo super complicado. Porque nadie o O sea, consigue. perdona, pero refresca un pouco o principio. Eles están normal na súa puta casa e de repente despertan. No, eles despertan, a ver, eles hai Non hai normalidade. un centro do empezan laberinto, xa chungos. hai un centro do laberinto. Sí. No que están eles como vivindo así nun poblado Que extraño. como unha aldea. E no tal, centro hai eso. un ascensor
no que van aparecendo nenos. Ajá. Son todos adolescentes, non? E van intentando de sair polo laberinto, pero non lle sale ben, e hai estas arañas zombies. E polo ascensor non se ha subido, claro. Non se dá baixado. Claro, non. Claro, eu digo, non probaron a furar, non. Claro, Total. Na primeira película consiguen sair do labirinto e chegan a unha especie de laboratorio ou algo así no que hai un VHS no que sale unha tipa contándolles que o mundo foi po carallo por un apocalipsis un zombie. VHS. Sí. Pero vese como a cinta. E nunca ven porque non saben como se usa, son todos rapaces, entonces en plan, bueno, pues aquí acaba a Na película. miña casa había en beta. plan, queríamos saber dunha cura para unha enfermedade mortal zombie, pero non demos. E pegas un tiro na cabeza. Así acaba a película. Así ¿no? que ocorreuse nos metervos nun Como, labirinto. así acaba a primeira A primeira, sí, que Hostia, descubre- eu vin iso e pensaba que estaba vendo o final da saga. No. Na segunda película están como nun sitio. De feito, iba a discutir, como que non? Si que acaba, que ao final atopan aí o do... No, así acaba a primeira. A segunda é saliron do laberinto e chegaron a unha especie de pseudo hospital, lugar de donde están todos os nenos e hai adultos, e resulta que todo eso a mala era mentira, a que se suicidara no VHS era mentira, estaba viva e é a mala da saga, porque hai unha organización secreta malvada que trouxo o apocalipsis que se chama Cruel. A organización dos malos chámase Cruel. Hombre, non todas se poden chamar Team Rocket. Non me preguntabades antes de si os malos son malos por algún motivo ou simplemente son o equipo contrario, non? Pois aquí, veña. Entonces, Cruel tenos aí encerrados e sigue facendo experimentos con eles. Xa salistes do laberinto. Sabemos que sabedes salir dun laberinto. Vamos a seguir experimentando con vos. Consiguen escapar desa zona de investigación e a terceira película na que pincharon bastante. Parece a organización fillo da puta. Ojalá na dobraxe en portugués se chamara Organización Fillo de Puta. Organización fillo da puta. Total, logran escapar de Cruel e Flipas como estás spoileando así por a coña toda a saga, a Non vai spoilear máis porque non acaba. A terceira película é unha guerra civil coa organización Cruel. Por favor, Paco, spoilea un final inventado agora. Pois casi, porque non me acordo como acaba. Sei que era moi mala. Por eso non a spoileo. E vanse traicionando uns aos outros así entre os nenos de vez en cando. Pero aquí hai saga, non? Ti dis que non hai saga porque non adaptaron todos os que hai. Porque pincharon a terceira. E non iban facer unha serie ou algo así de televisión? A serie de televisión fixeron a Cabrújula Dorada. Amigo, vale. Hasta aquí a miña versión de O Corredor do Laberinto. Iba a dicir os Juegos do Alambre. Salen xente que foi pseudo famosa, no sentido de que sale unha que se chama Calla Escodeliano, que é unha rapaza que fixo Skins, e saliu Crow, Infierno bajo el agua, esa película do cocodrilo que hai un un tornado e cocodrilos. E está en casa chega a casa do pai. Canto máis amorden, máis rápido nada. Esa peli estaba guapa, a min gustárame. Ainda que igual a confundo un pouco con aquela tan guapa da surfista e o tiburón. Sí, é moi parecida. Pero está mellor a surfista. É moito mellor a do surfista. Despois está Dylan O'Brien, que Dylan O'Brien é un tipo que saliu en Teen Wolf e en Love and Monsters. Claro, Dylan O'Brien, cada parte dos dous. Bueno, falas da surfista e o tiburón. Na película da surfista e o tiburón E a gaviota hai un cameo de Albert Pla, porque cando van no coche sona Por el lado máis salvaje de la vida. Non me queda con ese detalle. Sí, Quedadme co do pobre señor Notas que aparece aí un segundo solamente borracho na praia para que o coman. Sí. Super gratuito. Sí, no, esa película en realidad é un tiburón que luita contra o patriarcado, porque come a todos os hombres malos da película e deixa a rapaza viva. Eso é como cando en Piraña 3D, gran peliculón, berro tipo La polla, me ha comido la polla. Me ha comido la polla. Esas pirañas coméndolle literalmente a pirola. Pero eu creo que recomendamos pasa nas moito dúas. Piraña 3D. Eu creo que pasa tamén en Piraña 3D 2. É que esa xa non a vi. É que hai unha na que os huevos de piraña lle entran na cona, o tipo está fodendo e lle comen a pirola. Hostia, macho, isto é peor que xa nada,
No, esa é na dúas. Na dos huevos na cona é na dúas. En na primeira é na que o produtor de porno lle comen a pirola. Claro. Eu estou me acordando aquí de a peli esta de vagina dentata, non? Pois esta deulle moita idea a vagina sí, dentata. xa vexo. Eh, El condón asesino tamén era unha de Sí, pero deberíamos volver a sagas fail, porque para min Piraña 3D non é unha saga fail. No. Bueno, son unha absoluto. saga e triunfo. Eu a dúas non a vi, pero un respeto absoluto. por A Piraña dúas 3D. é brutal. Na dúas sale Vamos volver. Espera, a a dúas. dúas é brutal porque sale facendo de Porque salen de- piraña. No, sale facendo de salvavidas dunha piscina Michael Hasselhoff, David Hasselhoff. Ese. Mitch Buchanan. Miss Buchanan. Kit, non é Kit. Tamén. Como se chamaba no coche No, fantasma? coche. quite o coche. Que Ah, teu eu non coche. chama- Mike, no, El non é era Michael Mike. Knight. Michael Knight. Michael, non pode deixar que fagas eso. Miguel Cabaleiro. Miguel Cabaleiro. Bueno, O irmán de Abel. podemos pasar, sí, próximo candidato do PSOE, Michael Knight. Pasemos á seguinte Sí, é pregunta, verdad, por vamos favor. pasar. Bueno, a seguinte película, a verdad que non sei moi ben por que a metemos, porque non é que sea unha saga interrompida, sino que decidiron meterche unha saga inteira nunha única película. Porque vamos falar, señoras, donas e cabaleiros, por favor, Winzip, a película. Pido que todo o mundo se poña firme, porque vamos falar dunha película baseada nunhas novelas escritas polo señor con máis cantidade de testosterona probablemente da historia do Estado podes español. poñer agora, cando montes isto, podes poñer o hino de España mentres Paco contesto. Sí, por favor, Creo que é unha eu cousa que a Paco lle mola. que é moi ademais, necesario, que- sí. Se non porque, tarareo. estamos falando non fai falta, Estamos falando dun señor que non lle chega con ser Arturo, que non lle chega con ser Pérez e que non lle chega con ser Reverte. Un señor que ten que ser Don Arturo Pérez Reverte, académico. Tío, a ver, tenéis que pensar que eu estou con cascos aquí, chavales. Es que estou lo pasando Ah, verdad, mal. está con cascos. No, Ahora ya corto sonido Bien, aquí, pues. cortamos micro. Un señor chamado Don Arturo Pérez Reverte, académico da lingua, vividor, ocasionalmente Follador. ocasionalmente, bueno, xo conta él seguro. Ocasionalmente escritor como Ele é Twitter en como persona. na saga que nos ocupa hoxe, que é a saga do Capitán Alatriste. Tal vez vos sone esta saga como o fanfiction dos Tres Mosqueteiros escrito por un señor de 50 anos, 100 anos despois dos Tres Mosqueteiros, máis ou menos, se vos a conto así, seguro que entendedes. Capitán Alatriste é un héroe. Os A caída de franceses España, son os que lle doen. Vale, pues, Non vai en barco en casi ningún momento. Para ser un capitán vaya merda, non? pero como Capitán Jato, que desde a última borrachera xa tampouco subía. Es vai un submarino con forma de tiburón. Que tiña bote veo. O Capitán Alatriste son unha serie de novelas de aventuras que o tipo escribiu pois para demostrar que España é unha grande e libre desos albores do Pleistoceno, protagonizadas por un señor que é o Capitán Alatriste, ninguén o esperaba. Fugo, ti dis isto, pero a veces moito perfil de ser moi fan de Alatriste. Sí, a ver, a Quero min, dicir, eu non as lin todas, pero a min as que lin gustaronme. A ver, E a min Pérez Reverte non me parece mal escritor. E Paco teño, non se meteu a tercio porque naceu no siglo equivocado. teño Claro. simpatía polo personaxe, quero dicir. Eu métome con Pérez Reverte máis desde o colegueo. Desa temática, ademais, de esgrima antiga e tal, que ti practicas, Claro, non? claro, Me que dicir, sorprenderíame agora que ti non te molara Alatriste. A min as novelas gustanme, pero hai que as novelas gustanme cando lle esquito toda a capa de así de caspa que hai por encima, sabes? Eu estou aquí coa corte, eu ti si naceras aí no século XVII, eu vi Eres aí tercio. tercio en Rocroi, aí, non? Bueno, eu sempre fui máis litrona, pero bueno, podemos Ti- comprar ti- aí o tema dos terzos. Ti serías Luis Zaera nesta peli, o mellor. Non? O portugués xudío reconvertido, non? Sale Luis Zaera nesta película. Facendo de xudío portugués. E dice, español, te aburro. No, dice, a la triste, hai aquí un notas que non sei que dice Sabe, Rocroa. por certo, nun dos peores papéis de Luis Zaera, porque fai o que facemos todos os galegos cando vamos a Portugal, que é Seguro. falar galego e cambiar un par de palabras, sabes? Seguro que é un dos En peores. plan, a la triste, neno, que presunto. Bueno, a ver, vamos a... Por que mexicano? Otra. Perdona. Deberían facer un tier list de... Mas que presunto a la triste? Que está a acontecer? Ai, bebe. Ben, o Alatriste é un soldado dos terzos do século XVI ou XVII, non me acordo, XVII creo, da idade dourada do Imperio Español, que representa
o soldado que non se... É un pouco mítico rollo tipo Rambo. É o soldado que non se adapta á vida civil, entón ele continúa a ser mercenario cando xa pasou a guerra e tal, e está desencantado, o seu país utilizouno, fodeuno, cuspiu sobre ele, deixou abandonado nunha cuneta. Entón ele agora está como de volta de todo. É o mellor amigo de Francisco Quevedo, que tamén é unha cousa que non te pode levar moi ben polo lado bo da vida. E decidiu, non é que adoptase, pero un amigo del que morreu e deixou o fillo orfo, entonces el, tipo de Witcher ou tipo de Mandalorian, di, bueno, pois eu tamén quero ser un heroe taciturno que ten de compañeiro un rapaz máis novo que, digamos, o seu pupilo. Que creo, iba a dicir Íñigo Montoya, non é Íñigo Montoya, pero é Íñigo algo. Sí. Porque ademais Pérez Reverte, para deixarche ben claro a historia, diche, é vizcaíno este chaval, pero é vizcaíno e español hasta as putas cachas. Rise de Blas de Lezo. Este, cando naceu Blas de Lezo, este xa estaba aí matando turcos. Este xa mexaba en dirección a Inglaterra, non? Cando naceu Blas. E chegaba. Bueno, pois é salmorejo pola mañá. Entón as novelas de La Triste tamén son así de capa e espada, aventuras, están bastante entretidas. Son unha saga como de 6 ou 7. Eu lín as 3 primeiras únicamente. Eu teño que recoñecer que no seu momento vin a película e non me enterei de nada. Claro, porque esta película, este é o tema. Esta película, en vez de facer unha pensar, pois facer unha saga ou mellor, e facer unha película por libro ou tal, aquí para curarse en saúde dixeron, por se acaso non funciona, vamos facer todas as películas, o sea, todos os libros nunha única película. Entón fanche un tráiler. É un tráiler de 2 horas e media na que che poñen cachos de todas as novelas a La Triste. Empeza a pasar cousas inconexas, ti non te enteras de moito. E agora estamos en Bélxica e agora estamos en Madrid. E de repente dis, hostia, pero esta señora por que é bella agora? Que pasaron como 17 anos, vale. E tampouco deixemos, como se chama, Blanca Portillo, que viña de facer 7 vidas e que nesta é un inquisidor. É verdad que fai de home en riba, non? Inquisidor, fai de home, disti... Bueno, ainda non mencionamos quen é o protagonista. É verdade, que para min un miscast a hostia isto, mira que o quero moito, pero... Anticipou. Eu creo que aquí estaba probando a ver que tal se lle daba o tema de Caballero. No, eu creo que o protagonista desta película é Viggo Mortensen, que fai do Capitán a La Triste, e eu creo que a min físicamente pareceme que encaixa super ben no personaxe, non teño ese problema, pero o tipo sabe falar español, pero non dixen que soubera falar castelán. Digo que sabe falar español porque o tipo criouse, creo que en Argentina. Entón el fala con acento latinoamericano. E na película canta moito. E claro, a mí se me dis pois que é un soldado que naceu nas colonias americanas e tal, compro, digo, che, non me creo que nas colonias tuveran acento argentino daquela. Pero tería un acento un pouco xa distinto da península, supoño. Pero aquí o tipo fai de castellano viejo e agora vemos nas escenas que tampouco en plan che boludo, métetela por el orto. Bueno, é unha cousa en plan señor Quevedo, sos un pelotudo que quilombo tenemos aquí montado con os ingleses. Señor Quevedo. De quédate. No, me refiro que colleu o personaxe escritor e dixo, pues sales en mi obra. Sí, exactamente. O tío tan egocéntrico. E non te lo pierdas. É como se eu fago unha peli que Juan Echanove. Wow. No está mal, Juan Echanove. Porque non estaba disponible Juan Echarez, perdón. Iba a decir, é como se eu agora fago unha peli, o sea, un libro sobre a momia en Galiza nos anos 30 e meto Castelao. A ver, eu se fixera ese libro metería Castelao sin dúbida. Eu non o vexo mal. A ver, o tema que é o que busca facer Rosalía de Castro contra o que busca facer Reverte a La Triste, o que busca facer é unha especie de apoloxía do século dourado español, a ver, non? El segundo conta, unha vez axudando a súa filla cando estaba no instituto a facer un traballo de historia, como que lle pareceu mal que do libro de historia houbera pouco espazo dedicado ao século de ouro, que para el é pois un pouco o que me pasa a min que idade media, non? Mandoulle unha balar á profesora en plan, aquí hai pouco século de oro. Veo yo en este libro mucho la caída de las colonias y poco hablar del século de oro. Muy poco século te hai, Vou facer unhas novelas ambientadas un kilo de século, ponme. Entón o tipo decidiu facer estes libros que digo que son didácticos no sentido que o tipo intenta que o seu personaxe coñeza personaxes históricos, pase por lugares, de feito, el acaba en Rocroi, tal, con unha batalla auténtica, entonces é o que pasa que intentas... Hostia, que ben o dixeches, tío, Rocroi. Eu digo Rocroi que é como aparecía escrito no libro, non? Pero como un roi dun sitio que lle puxeron eso de mote. Pois, entón o tipo intenta que estea en todas partes e pasa un pouco... Eu non sei se vistes algunha vez a serie do El joven Indiana Jones. Non a vi nunca. Esa serie fíxose con espírito didáctico tamén, entón é unha serie como de 2 tempadas ou 3, non me acordo agora,
que no que Indiana Jones en cada tempada coñece o sea, en cada capítulo coñece un personaxe É un histórico. pouco o Doutor Who español. E en plan, El tío, Ministerio del Tiempo. É imposible que nun único ano Indiana Jones, que era un chavalín naquela época, coñecera a Pancho Villa, estivera na Revolución, estivera preso nun campo da Primeira Guerra Mundial con Mariscal Petén, e no seguinte episodio colaborase con Edison. E todo eso pasa na serie do joven Hostia, Indiana que Jones. susto, tío. Dixeche, coñeceu a Petén e despois colaborou. Hostia. No. Iba a decir, Con iba a Edison, decir bueno. recórdame un pouco o rollo este do mítico protagonista que pasa que intenta escribir unha historia na que está en todos os feitos históricos que van pasando todos xuntos á vez, rollo como se chamaba este rapaz que comía bombós parado nunha parada de bus? Non sei, eu pensei que ibas a decir el pequeño Nicolás. No, estou falando de o que corre, joder, que estuvo en Vietnam e despois tiña unha Forrest Gump. ese. Pois pode ser un pouco Forrest Gump do século XVI, É o Forrest Gump do século XVI. o señor Pues Ana mira, Triste. está ben tirada, a verdade. A peli para min non ten un problema. Mira que unha peli española do 2006 que podías decir, en plan, boa, seguro que cutrí, ou 2005, non me acordo, seguro que cutrí, se mataron, sei que. No, a miña produción parece unha peli correcta. De casting tampouco me queixo, máis alá do tema do tipo de español que fala Viggo Mortensen, ou do acento que ten. Para min o problema que ten esta película é eso, que non podes intentar facer unha saga en 2 horas e media. A mí, sabes que me gustou? É que vin Spanish Movie hai pouco. E gustoume cando parodiaban a La Triste Gustouche cando apareceu The End. Perdón. Perdón, era unha peli Spanish Movie, el final, cuate. No, pero hai un momento no que parodian a La Triste e poñen a un destes actores de La que se avecina ou un dos vellos a facer de La Triste. Dixo, hostia, este tiña que haber sido a La Triste. Hostia, o xalá José Luis Gil facendo No, a triste. ese era o que era o que facía de Maxi, tío, que non me acordo. Sí, non me acordo como se chamaba, pero sí, o pai de Emilio. Sí, o pai de Emilio, en Aquí no hai quen viva, sí, efectivamente. Mente fría, pois en paz descanse. Pois esta peli é un pouco, bueno, que xa o que comentabas ti antes, non? Estamos a falar de sagas que o sea, estuvemos a falar ata agora de sagas que baseadas igual en libros ou cousas así que iban para máis pelis se quedaron en poucas, está o contrario, non? Este é un fail porque quixeron metelos todo nunha, tío. A mí dá un pouco de rabia, eu creo que podría ter sido. É que eu creo que se tiveran feito, ao mellor non che digo que fixeran as 7 pelis, pero ti podes facer unha peli baseada no rollo máis mítico que é o tema, a primeira novela, que é o incidente que ten co herdeiro inglés en Madrid, tal, non sei que hai unha maniobra política e tal. Eu creo que eso daba para unha peli de aventuras entretida. A segunda que a de limpeza de sangre dos xudeus un pouco máis aburrida, pero xa na terceira que cando están na guerra que dices, non tes por que facelas todas, pero faz unha triloxía. Colles as 3 novelas que máis molen e que a historia sexa coherente e adáptalas independentemente. Pero eu creo que foi un rollo de exceso de conservadurismo, de non vai a ser, facemos aí todo e xa queda feito. Sí, é unha putada porque hai cartos metidos nesta peli, non se ve cutre. E que o tema de produción é unha peli, joder, sobre todo digo, unha peli española que daquela época, vos que sois moi novos non vos dades conta, pero naquela época había o rollo de unha peli española, cutre, sexo gratuito, tal, non sei que. Como cambiou o conto, verdade? Antes, agora, unha peli española, isto seguro que de esquerdas, Perro Sánchez, non sei que. E antes era unha peli española, seguro que chistes de tetas, aí cutre. Ahora vamos levar a contraria, ahora Guerra Civil houbo sempre. Vamos levar a contraria, ahora peli española, seguro que sale Luis Zaera. Seguro que collera uns nenos secuestrados por Torrente reinsertado na sociedade, metelos nun tren e a ver que pasa. Hostia, vale, non sabía por onde ibas tirar, Coño, o do tren colleume por sorpresa, Bueno, eu non sei se queres falar algo máis do Capitán a la Triste. No, eu só repetir o de que me dá moita pena o Viggo Mortensen. Antes comentaches ti o de que era para irse adaptando o papel de cabaleiro, pero en verdade esta peli ven despois. Despois? De feito, eu creo... Moito despois. De feito, eu creo que dixeron, non me jodas que Aragorn fala español. Pois temos aquí feita a promoción, se o fichamos. Como detalle de A la Triste, direi que anos despois Telecinco quixo facer unha serie que a priori podía ser unha mellor idea, porque precisamente con tanto material podes facer unha serie de televisión, e creo que fixeron unha cousa horrible, como é gracioso era ver a Pérez Reverte en Twitter en directo en cada episodio, en plan, eso es una mierda, esto mi libro non é así, esto non pasa así, que cojones hace Union Jack cando eso non se inventou hasta agora non sei que, erros así. Isto escoitaro eu sobre... É o Alan Moore español. Escoitaro eu sobre esta serie que unha das cousas que a xente se queixaba é que se veía cutre, que parecía todo cartón pedra. E resulta que os tipos gravaran a peli, o sea, gravaran a serie dunha forma cun nivel de luz
e que chegou o produtor e dixo: hostia, pero isto está oscurísimo, aquí co que gastamos aí que se vexan ben os traxes e tal, dadelle máis luz. E claro, cantaba todo a Dios, non? Isto escoitei en algún podcast aí, non verifiquei, Tamén chegou unha pero cousa, I want to believe. con o mismo nivel de producción, Águila Roja petou. E isto ao final non debía ser tan Porque tan ninjas. diferente. Oi, ninjas, Bueno, pero isto era capa e espada. increíble, bueno. o da Águila Roja, cuidado, un día, eso tengo un programa, Un día falamos de Ten Águila unha Roja. película, Águila Roja. Madre mía. Pero que peli dicían? Pero hoy no es ese día, en este día lucharemos. Ah, no son os anillos. En todas. Bien, así que hoxe ahora vamos pasar a falar dun tema que nos trae aquí Fer, que ten moito que ver co cine que a él lle gusta. Pois sí, porque E non é o porno. bueno, esas películas llamémoslas X, non vou falar en xeral do universo DC, de DC Comics. Que porque non é unha saga en concreto, vamos a remontarnos ao ano 2010. Empeza Marvel a construir o seu MCU, non? O Marvel Cinematic Universe. Isto do que xa falábamos antes cando falamos do de Universal. Fai a peli de Iron Man, fai a peli de Thor, fai a peli de Hulk, aínda que a de Hulk non lle foi ben. A de Hulk logo cambiou o personaxe e todo iso. Pero bueno, a de Hulk está metida tamén dentro dese universo. E despois, para despois reunilos todos Nos Vengadores, vengarse, vengarse de nuevo. e comezar así máis unha esa saga de tantas películas como de distintas mini franquicias que converxen e tal, non? Bueno, unha cousa que para os que nos mola o cine de superheróis, a verdade é que estuvo moi guai, eu desfrutei moito aquela época. E DC Comics é a compañía de cómics contraria a Marvel, digamos, os seus rivales, non? Porque aquí eu creo que Marvel, sobre todo despois destas pelis, ten moita sona e pensamos en cómics de superheróis e todos pensamos en Marvel, pero en verdade DC ten algúns dos superheróis máis famosos. Ten a De feito, Superman. Marvel estuvo a piques de ir á bancarrota de todo, e unha das cousas que lle pasou co seu universo cinematográfico foi que lle quedaban dereitos de 4 ou 5 personaxes e foi nos recuperando. O sea, empezou con Iron Man, que era un héroe de capa caída Efectivamente. que apenas se reeditaba e petou no moitísimo porque Para escolleu min o exemplo o clásico actorazo. son as de X-Men, porque as de X-Men están fora do universo expandido, é dicir, do universo cinematográfico da Marvel, porque naquela época creo que son de Fox. Sí. Naquela época non unha cousa que tiñan os dereitos e facíanas. Sí, porque o que estaba dicindo aquí a Creo corte, que referencias en Deadpool. os persoaxes vos tiñan os dereitos vendidos, a Spider-Man, os X-Men, eses tiñan os Catro Fantásticos tamén, esos personaxes tiñan os vendidos, entón que quedaban os Vingadores, que claro, agora os Vingadores é un pouco o book insignia de Marvel, pero nos cómics os Vengadores, sobre todo antigamente, eran un pouco refugallo. Es decir, os Vingadores era, bueno, pues estes heróis que non sabemos moi ben que facer con eles, o que lanza frechas, a espía, pero que vai vestido con unha Como- capa vermella. E o... Vámonos sincerar aquí. Eu recoñezo que non. Antes da escena da peli, cantos sabíades quen cojones eran os Guardianes da Galaxia? No, os Guardianes da Galaxia nin puta idea. Eu non os conocía de Nin nada. puta idea. Eu de cameos nas series animadas de Marvel. Sí, únicamente, pero os Vingadores eu sabía que existían, pero non sabía quen exactamente eran. E bueno, e Iron Man eu non coñezo a ninguén que ele era un cómic de Tenos Iron moi Man. vos. Non existen os cómics de Iron Man. Tenos tío. moi vos. Ten a Guerra das Armaduras, Uh-huh. que roubanlle tecnoloxía, ele empeza a cazalos e descubre que, bueno, pasan cosas. E ten a Guerra das Armaduras 2. E depois ten Iron Man enfrentándose bueno, ten varias cousas así. Sabedes a peli de Iron Man 3? Sí, Ese truño. sí, sí. Pois está basado nun cómic bon. Hostia. A peli Iron Man 3, tío, non lles perdono o que fixeron con Mandarín, tío, un malo tan mítico de Marvel, e que ali poñen a quen puxeron a facer do Mandarín? Un chinés, a Ben Kingsley, que é o noso comodín de facer de etnias en xeral. O actor Bueno, máis racializado de Pero historia. volvamos a decir. Bueno, o caso é que pese a todo isto, Marvel seguiu moi ben a xogada e DC pois quedou un pouco atrás e quixo facer o mesmo. E comezou, bueno, pois a facer un pouco este universo, pero claro, era como que xa non tiñan tanto tempo como tuvo Marvel, entón quixeron, pois apresurar, non? Empezaron, non sei cal é a primeira peli que intentan no DCU, penso que é Man of Steel. Man of Steel, sí. Que se non me equivoco, despois Pero ese xa é de Cavill ou é ese xa das de Cavill. anteriores? Sí, porque a anterior era esta de Batman Return, Antes estaba a triloxía de Nolan. Antes A estaba triloxía de Nolan de Batman. Intentaron facer Superman Returns,
pero non tuvo éxito, triloxía de Nolan e despois veu isto. Claro, que por certo que non é porque como se facían daquelas pelis de superhéroes, non habería forma de casar o Batman de Nolan con Superman Returns, por exemplo, o Batman de Nolan é... No, porque daquela ambientábanse mundos distintos, digamos. Claro. Totalmente incompatibles. Entón aquí, bueno, elixir a Henry Cavill como Superman para mí moi boa decisión de cast, pero fan Man of Steel, que Man of Steel é un pouco, para min é unha peli estupenda de Son Goku. Sí. Pero é unha peli de Son Goku, non unha peli de Superman. De feito... Como dixo o Loulogio no seu momento, co planeta aquel cheo de pirolas. Sí. Porque todo ten forma de pirolas no mundo de orixe, de Krypton. Con Russell Crowe facendo de Jor-El, non? Do pai de Superman, que Russell Crowe está aquí afiliado a sagas que foron mal, non? Russell Crowe as Marlon Brando. Sí. Bueno, fixeron Man of Steel, que Folle moi ben. é un pouco regulera, e ademais xa pasa algo, que en Man of Steel non me acordo si en Man of Steel, porque despois ven Batman contra Superman, que é así que unha mierda. Marta! Eso é unha mierda, tío, quedei dormido no cine, tío. A min gustara Tío, no seu momento. pobre Ben Batman contra Affleck Superman, que nin sí. siquiera lle deron a súa propia Disfruteina. peli de Batman, Disfruteina. A min gústame, a ver, sendo xustos, ti aí vas ver como se a hostia en Batman e Superman, Sí. e as partes nas que se hostia en Batman e Superman está moi ben. Pois eso. O sea, a min hai unha escena desa peli que me acordo moito, que Batman velo aí entrenando, poñendo a armadura esta gorda para enfrentarse a Superman, saca aí o Batmóvil, que é un tanque da hostia, Fai unha lanza de kryptonita da Virgen. vai co Batmóvil a toda hostia, e de repente chega Superman e para o Batmóvil co pé. Sí. O sea, es así como que está así quieto no medio da estrada, para o Batmóvil co pé. Eso sempre me acorda moito, o que pasa que, bueno, logo ten isto de Esa Marta. chuvia No, interrumpindo a pero pelea. reitero, a Ben Affleck non lle joderá que non tivo a súa propia peli de Batman. Claro, é que isto é outra. Fan Batman contra Superman, pero sen facer peli de Batman con Ben Affleck. Ben Affleck é como que logo aparece como Batman noutras pelis. Sí, porque mira que houve Robert Pattinson, Christian Bale, houve peña facendo o seu propio Batman, pero este tío non. Eu teño unha teoría aí e creo que é un problema de demasiada xente levando temas de produción e que todo o mundo quere brillar un poquito. Entón joden os guións, porque DC ten un universo animado brutal, as pelis de DC animadas son brutais, son moi fieles aos cómics, son moi oscuras, moi recomendables. Hai veces que é mellor ver a peli de DC animada que ler o cómic, porque en 2 horas ves unha cousa brutal. E ten tamén moi boa serie de personas reais que fixeron o Arrowverso, empezando por Arrow, despois trouxeron a Flash, fixeron varias series entrelazadas, fixeron moi bons arcos de Crisis en Tierras Infinitas, estes arcos de cómic que son varios capítulos e os meteron nas series, entón tiñas que ver un capítulo de Arrow, un capítulo de Flash e tal para ver o arco completo. Coste que eu iso odio bastante. Neste caso estaba moi currado. A min que as series de Star Wars é unha cousa que me reventa. Sí, pero neste caso, ao ser un universo de cómics no que xa se facía nos cómics e tú tiñas que irte Xa, a no, si comprar... o concepto de crossover entendo perfectamente, pero a mí o que me dá pereza é terme que ver 3 series en vez de unha. No, pero neste caso está moi ben porque tú, sabendo os episodios que son, é unha historia pechada que empeza en Arrow. No capítulo 1 é en Arrow, o capítulo 2 é en Flash. A min tal. dame toque non ver cousas enteiras. A mí se me dis que teñen 3 series, capítulos compartidos, teño que ver as 3 series. Porque teño que saber quen é aquel tío do fondo. Hai unha cousa moi significativa do mal que o está montando todo isto, que é Restore de Snyderverse. que bueno, iba a falar primeiro antes dunha, tardaron bastante en sacar a peli de Wonder Woman. Oh, sí. E non estaba moi claro, recordo que se dicía que DC non sabía como enfocar unha película de Wonder Woman, que Wonder Woman é discutiblemente pois o terceiro personaxe máis importante da franquicia, non? Entón a comparación daquela acababa de sair estaba para sair Guardianes de la Galaxia. Entón claro, dicían DC non sabe como enfocar unha peli de Wonder Woman e Marvel está xa a facer unha peli con Mapache Cohete. O sea, que aquí estamos vendo un pouco como o ritmo que vai cada un. De Wonder Woman, jodeume un Wonder Woman 1984. Peli Matoume. malísima. Matoume o concepto, pero matoume de primeiras de hola, soy unha mujer casi inmortal, morreume un novio que me durou 2 semanas na Primeira Guerra Mundial Xa. e sigo traumado de que me morrera un chaval E na agora Primeira Guerra Mundial. hai un notas
que ten familia, fillos, o que sexa, unha vida, pero vámoslo poseer como o antigo mozo morto. É que ademais chega tardísimo, moito despois da primeira. A peli de Wonder Woman non está mal. É unha cousa un pouco rara, na miña opinión, pero non está mal. A ver, eu son moi defensor da peli de Wonder Woman porque cando vexo a película penso que Wonder Woman é bolchevique. E vou explicar por que penso que é bolchevique. Porque a peli de Wonder Woman vai de como hai un deus malvado que se quere aproveitar da Primeira Guerra Mundial para fortalecerse, dominar o mundo, etc. E que representa eso? Representa a crítica aos bolcheviques á Primeira Guerra Mundial, que decían que era unha guerra imperialista e que non era parte do ao traballo proletario. Claro, ao final resultou... ten razón, porque Wonder Woman 1974 debe ser a perestroika, Sí. non? O glasnost. Aí está. Iba a decir, resultou que Wonder Woman era de Israel. É Bueno, verdade. Wonder Woman, no, a actriz é Israel. Por eso, antes iba a facer o chiste de Gal que... Gadot, que podemos xa falar do mala actriz que é, tío. É que... A ver, Está non petadísima. sei se mala actriz ou boa, é sionista, xa está tachada. Bueno, sionista, eu sei que é israelita. Sí, que é tampouco ten, sionista. tampouco ten de culpa de feito, nacionalidade. funaron- Eu iba a facer o chiste de tardouse moito en facer Wonder Woman porque estaba moi ocupada matando mulleres en el. Salía, non era unha das personaxes que salira en Mandalorian e dixeron, ui, bueno, No, se en Mandalorian No. salía a nazi esta de... A outra nazi. En Mandalorian saliu... É que son moitas mulleres nazis. En Mandalorian saliu unha tipa que, por certo, me gustaba moito Ese personaxe, e por certo, eu teño que dicir que eu estou bastante en contra do seu despido de Mandalorian porque non creo que ninguén deba ser despedido do traballo por ser idiota. sobre todo ser idiota por tweets publicados, porque se ti me dis que es idiota Sí, por sí. accións, bueno, pois, pero bueno. Sí, Bueno, eu por caso. tal. Volvendo. O tema é que estas pelis non son de todo exitosas e en riba vese que as cousas non están ben feitas porque, por exemplo, aí creo que en Batman contra Superman que ya topan o ordenador a Batman, en o ordenador de Batman xa ten carpetiñas, sabes, que xa pon Liga de la Justicia e están os logos de cada un dos superheróis que penso eu, ou seja, Mira, Batman fixolle esos logos antes de que os Fixollos superheróis rojos. Hai unha cousa que temos que comentar antes de pasar a outras películas e é o bigote retocado. No, digitalmente. eso vamos a deixar para outro programa. No, pero eu hai un detalle que sí que creo que para min o que mata esta saga, non sei se vos pasa, que non teñen que lles falta encontrar un punto común, porque o universo cinematográfico de Marvel é bastante coherente o ton de cada película, sempre foi así máis desenfadado, con moitos alivios cómicos e tal. E aquí hai pelis tipo Aquaman, que son tamén chiste, e pelis tipo a que ten o Snyder Cut despois, como se chama? Sí, a Liga de la Justicia. a Liga de la Que Justicia. son así sombrías, Pero que hai pesadumbradas. querer chegar ata este momento, o que estaba escribindo era un pouco a asinatura de DC, non? De Marvel e a carallada, e nós somos os serios. Que pasa? Que van facer a peli da Liga da Xustiza, aínda non fixeran Aquaman. Non. Van facer a peli da Liga da Xustiza. Cando levan 3 pelis, non hai peli de Batman, presentaron os outros personaxes porque un screenshot do ordenador de Batman cos logos e métenche claro, aquí non é culpa de DC, pero é unha cagada. Bueno, ata certo punto sí que é. Zack Snyder vai dirixir, desto xa falamos no podcast. Sí. Zack Snyder vai dirixir a Liga da Xustiza, Zack Snyder xa dirixir a Man of Steel, e penso que Batman contra Superman tamén é de Zack Snyder. E vai dar ese ton, non, de escuro, serio, dramático, pero ten unha traxedia familiar, non, que penso que pues que lle morre a filla en circunstancias pues moi chungas e abandona o proxecto e claro, búscase un sustituto. Que habería que é o normal facer? Buscar alguén que quera Que seguir se parezca. que se pareza ou que quera seguir ou que este disposto a seguir ca visión de Zack Snyder. Claro, Que fai? se che marcha Quentin Tarantino, contratas a Robert Rodríguez, xa está. Claro, por O exemplo, imitador. pero non a estes marchoulles Quentin Tarantino e contrataron os irmáns Farelli, non? Quero decir, porque a quen contratan é a Joss Whedon, que Joss Whedon é o dos Vingadores. E vos diredes, bueno, pero os Vingadores, a Liga da Xustiza é o mesmo. Non, porque os Vingadores, precisamente, o ton desas pelis é moi caralleiro, non? Quero decir, é moi chistes, moi cores. Sí, non ten nada que ver. E aquí, entón, claro, contratan a Joss Whedon, e Joss Whedon contrataron pois para ser Joss Whedon, non vas a contratar a Joss Whedon para que che imita a outro, non? Entón, de repente chega unha peli como a Liga da Xustiza que é un Cristo, porque hai partes super serias, partes de chiste, non se entende, Un despropósito. non se entende nada, e logo o tema que comentabas ti do bigote, que tamén é para
Parlle de comer aparte, non? Que é culpa de Tom Cruise. E además hai Antigo que pai. decir que toda esta desidia coronou ca película de Flash, que gravaron unha peli con un actor que estaba medio detido e iba a ir preso. Bueno, pero a correr- eso é moi hollywoodiense. No, Cando pero chega. gravaron a correr porque o tipo iba a ir preso. Efectos especiales Malísimos, malísimos. A min divertiu a película. Esa é na que pero, sale Michael Keaton, non? Sí. Sí, é na que sale Michael Keaton, estamos Claro, porque tamén fan como un seu propio multiverso. Sí, Aí todo. meten... Que o que fixeron en pero é Spider-Man como- pero aquí Non dai- Way Home, non? Aquí estropean o... Pero que lle dá a impresión de que se lles ocorreu e queiman a idea cunha cousa De repente. apresurada. Claro, pero por suposto que aí Michael Keaton é o Batman das pelis de... É que, E a o ver, hai Batman un, das pelis hai un de- evento de Tim Burton. no mundo DC que é que Flash bota a correr para atrás, salva o asesinato de súa nai e cambia todo o mundo de DC. Entón, ese cambio de DC foi no que entrou noutro mundo, no que estaba Keaton e, bueno, pasan outros eventos. Despois, De feito, hai un momento moi gracioso no que Creo que vou sale ver hoxe pola noite. no que Gracias, sale Paco. digitalmente o noso gran amigo Luis Zaera. no, estaba pensando en joder, non me sale o nombre. O motorista fantasma Nicolas Cage. Nicolas Cage facendo de Superman enfrentándose a unha araña O xigante. sea, motorista fantasma, pudiendo decir Living Las Vegas. o Superman de esa peli que nunca existiu, que nunca foi, existiu, non? Gracias a Dios que queiman nunca ese existiu esa cameo, película. queiman ese cameo nesta película. Sí, no, pero por seguir un pouco a liña temporal, fan esta peli de Liga da Xustiza, non lle gusta a ninguén, pero deciden que a partir de aí vai ser con Tom Caralleiro, entón fan Aquaman, Aquaman e 2. Aquaman é unha peli de coña, o sea, que eu non digo que este mal, pero que non pega nada co resto do universo, non é nin sequera o mesmo Aquaman que houbo na Liga da Xustiza, en plan, non é o mesmo personaxe, ainda que sexa o mesmo actor. E despois a xente que era fan de Zack Snyder pide que saquen o Snyder Cut, sacan outra vez a Liga da Xustiza, que é unha cousa rarísima, medio casi en blanco e negro, desaturada, que está 4 horas. A mí pareceme horrible o en Snyder 4 Cut, tío. tercios. Casi el que dos 4 tercios a min casi Pero me parece, eu disfrutei moito. pues a min casi me parece peor que a película normal. Como pode ser que unha peli de 4 horas quede todo sin explicar? É increíble. Sai o detective marciano. Sí, non ao final. se entera e non te enteras. Horrible, de que, Ahora soy horrible. detective e soy marciano. non te, Horrible, Parece tío. que é un cameo deste que fai imitacións. Además, eu aí como estou tamén un tipo moi chungo, moi chungo no, pero moi en plan tiquismiquis, cal das dúas é canon? A normal. Ninguna. Home, algunha será canon por resto da saga. é que eu creo o canon xa non Non existe. hai. É tan Porque caótico que van sacando películas como lles dá a puta gana o canon non existe xa. É moi, que joder, van a reiniciar todo outra vez porque non se dan conta de que tipo de película teñen. unha cousa moi sintomática disto é que máis ou menos ao mesmo momento que Marvel estaba pechando todo de forma apoteósica con Endgame, con Sí, Infinity War e sí. Endgame, este xusto estaban despedindo a Henry Cavill buscando outro Superman. Bueno, tamén Bueno. dicir que Henry Cavill sempre marcha mal dos sitios, porque tamén marcha mal de The Witcher e a ver como marcha de Warhammer 40.000. Su chega a facer. Se chega a facer, Ah, sí, claro que fará. Pois non che sei, pero o caso é que despois sacan pelis, algúns sectores mantéñenos, outros non sei se vai haber É todo- recast. É o Bueno, que che oye, dicía, todo- que eso é tamén todo pasa no contrario. universo de Marvel, É todo o contrario Porque do... o colega de Iron Man cantas veces cambiou de O actor. colega de Iron Man cambiou unha vez porque morreu o actor, Paco. No, No, non digo antes, non na digo de primeira- o de Black Panther, digo O primeiro... No, o de Black Panther non. Digo Está falando de Máquina de Guerra. Pero Máquina de Guerra morreu o primeiro. Non. No, o houve un primeiro tema de enfadáronse por cartos. pasta. Non morreu que é o mesmo tipo que saía en Ocean's Eleven, non é? Non. Enfadáronse por pasta. No, aí houve un cambio de actor de plan de Sí. pois non fago Pois máis. non. Bueno, vale, pero non é No, Superman. Pero Quero houve dicir, unha máis, é que secundario. decir, non me acordo que tal. A ver, Sí, pero isto é un caos, Paco. Isto é A un ver caos. si cambiou Hulk tamén. bueno, pero tamén Pero pasa, este é un caos, tamén pasa en Paco. X-Men, que é un puto Hulk. O puto No. Hulk, un puto caos, quero dicir. No, pero unha cousa en X-Men podes intentar seguir o patrón e aquí non. Pero en X-Men non hai patrón. O sea, A ver, unha, bueno, dúas e pero- a tres e as precuelas No, tamén pero- está feito a mantenta porque hubo cambios temporais. Pero que eu non creo que tampouco que ninguén che poña as pelis de X-Men como exemplo, non? Eu estou poñendo as de Marvel, pero as do MCU. As boas. Bueno, a min eu X-Men unha Eu saga creo que que cariño. podemos máis alá de que non sexa. podemos cambiar xa a Sí, rajar vamos- as de Marvel que Sí, salieron porque mal. xa estamos falando desto, así que vamos a pasarnos a cera de enfrente, pasamos Hostia, de DC a Marvel. Non me acordaba que íbamos falar disto. E Sí. aquí vainos rajar dunhas cantas de Marvel o amigo Paco. Vale, eu O veño amigo Paco o que o malo, digo, non o bo.
Paco Cela. Vou vos falar porque, como xa dixen antes, Marvel cedeu os seus dereitos de algúns personaxes a Sony. Entón Sony ten os dereitos de Spider-Man, pero dáballe... Cedeu. Dixo Sony, seguimos facendo pelis de Spider-Man ou deixamos que fagan algunha peli estos que están tendo éxitos con Spider-Man? Vamos a deixar. Nós que facemos? Bueno, podemos coller os malos de Spider-Man e que tiñan pelis sendo vos. Un planazo. Que a todo o mundo lle gusta ver redencións. Sí, entón temos a triloxía de Venom con Tom Hardy. Como que xa hai 3 de Venom. Sí, está a primeira, A segunda e a terceira. a segunda e a terceira. Habrá matanza que a segunda, Habrá matanza, que non matan un coche en toda a película. co tipo este, como se chama, o Woody Harrelson con unha peluca horrible. E na terceira ven o creador Eso é un dos... xénero en si mesmo, porque Ben. os Juegos del Hambre tamén. O creador dos E Han Solo. simbiontes a acabar co mundo. E a comerse a Venom, esa é a idea. Salen varios simbiontes, un simbionte blanco, un simbionte, bueno. Os Power Rangers dos simbiontes. Sí, a moi os Power Rangers dos simbiontes. Ou os zorros de Zorro de Gate Blade, ¿no? Sí. Despois sacaron Morbius con Jared Leto e Ai, Matt sí, Smith. Morbius. É tan absurda. It's Morbin time. Morbius é A tan... ver, é que Jared Leto de por sí hai que falar del tamén, Sí. porque No, tanto en Marvel como en que DC... non dixemos nada de DC. Moi Jared bo Leto. concerto deu en Santiago ano pasado. Jared Leto resulta que Cando ahora é spoileou a mitad do son do camiño. Sí. Acordades de Morbius na serie de Spider-Man dos 90, era un tipo Que falaba así. Felicia. Felicia. Estaba pensando no nome dela, tío. que o morde un... Sabedes que esa serie está en non debe ser nomeado /Disney sin a doblaxe en español? Sin. Sen a doblaxe en español. Eu estou na vendo en portugués de Brasil, de feito. Bueno, Madre mía. sabes que fixeron unha nova tempada de X-Men a serie que botaban na galega e Sí. está nesa plataforma tamén. Pero non está en galego. Non, claro. Moi mal. Total. Moi mal, non debe ser Morbius, nomeada a A Disney. patrulla Xe. A Morbius nesa serie molaba e aquí Morbius é un tipo que é unha especie de orfo moi listo. É unha peli que parece gravada nos 90. O sea, Pero eso para min é algo bo. no, A nos ver que 90 dis en plan agora. mal, pelis de superhéroes dos 90, sabes? O tipo, Steel. sí, moi estilo. Spawn. Hai un momento Tío, macho. que enfréntase ao malo e Jared Leto ten copioulle os poderes. Jared Leto copioulle os poderes ao Batman de Nolan de controlar os murciélagos. E empeza a tirarlle unha onda vital. Pensaba que lle copiara o poder de No. ser orfo. No, tamén. Tíralle unha onda vital de murciélagos ao malo. O sea, o tío Jared Leto fai así Pero eso ten que ser un peliculón. e ao malo empezan a darlle na cara unha pila de murciélagos. Un bat gang bat. De murciélagos na cara. En fin. Pero tamén fala así como un aristócrata romano. Non me acordo moi ben, pero eso deixámoslo Porque para... non a biches en español con as súas dobraxes. Espera, porque eso é Kraven o Cazador, pero aínda non chegamos a Kraven o Cazador. Oh, con Russell Crowe. Porque polo Estamos medio a punto de facer un fixeron, bingo, E agora que facemos? Acordadesvos desa serie de Spider-Man dos 90 no que aparecía unha señora bruxa. Sí, Madame Web. Madame Web dixen, pois vamos a facer unha peli deso. E tú, Pero non é unha bella, na peli non é unha bella. Na peli non está nunha silla de rodas. Perdón, pero aquí temos que facer un chamamento. Que pasa cas bellas? Nós queremos ver bellas. O sea, a min gustame moito Marisa Tomé, pero a tía de Spiderman ten que ser unha bella. Non ten que ser Total, Marisa Tomé. Madame Web tiña que ser Madame unha Web bella. tiña que ser unha bella. E metenche unha Ten que ir adolescente. Asociación de Viudas de Compostela e ir ali a facer o casting. Joder, Madame Web resulta ser que a tipa non ten os poderes de Madame Web, ten os poderes de Destino Final. Entón, a tía está vendo como 3 mulleres son asesinadas todo o rato, entón ela chega e dice, no, vámonos de aquí que va de ser asesinadas. E cambian de sitio. No, vámonos de aquí que va de ser asesinadas. E cambian de sitio. Madame Web e a Web é petardas, imaginaste. E Non sei Polo que que sea- non sei que web é esa, non sei que web é esa. decidiron intentalo novamente e fixeron Kraven o Cazador. Kraven o Cazador é o fillo dun mafioso ruso que pasa movidas e acaba meténdose un suero na selva. Craven, ademais, non é un dos actores tamén dos Vengadores, o irmán da Bruxa Escarlata.
Pois non teño Porque ni idea. esas pelis reciclan ser, tamén moitos actores entre universos, Bueno, total, Craven. Hai unha trama de mafiosos rusos que resuelve Craven. Pero que van a Lugo a pegarlle a xente. Pero en Craven chega a poñer o chaleco este de león. Ao final de tudo. Que mal, que mal. Total, Craven, porque hai un león... A ver, eu sou moi fan de que nas adaptacións cinematográficas se ignoren é como cando mola cando un X-Men se rinde o traxe amarelo de Lobezno. Eu estou a favor dese tipo. Pois non, Craven, eu quero colorinchos. Eu quero o puto traxe de... Claro. Por eso vos gustou o Deadpool contra Total, Lobeto. Craven ten un irmão. Se lichos cómics sabes que o irmão de Craven é o Camaleón. Hostia, non sabía. Sí, son os dous rusos pre-caída da Unión Soviética. Camaleón de feito, Camaleón nos cómics se chega a olvidarse de quen é porque de tanto transformarse en persona non recorda como Pero era a súa son cara. rusos desa época duns 15 anos. No, son os nos rusos que de agora. os rusos eran vos. Son os rusos de agora. Vale, porque non sei se vos acordades que hubo unha época aí nos anos 90 2000 que os rusos eran vos. Total, ao final fan estas escenas finales de película, non? Entón, Craven o cazador vai xunto de seu irmão que acabaron de Chámase escena postcréditos. matar ao seu pai e tal, e dice ao seu irmão sigue de mafioso e dice, hermano, por que sigues de mafioso? E dice, mira a pele e dice, aparte de seguir de mafioso, agora teño poderes. Transformase en outra persona e marcha. Vale, mística. E nada, isto é o mundo é o mundo dos Eu non sei que villanos, que intentaban facer con toda esta saga, tío, a verdade, porque son todas unha mierda, é que, o sea, só se salva un pouco Venom 1. Un millor era o que intentaban facer, unha merda. Pois é que non sei, isto é que ademais xa de entrada, hostia, que idea de bombeiro de como non temos a Spiderman, a ver se podemos os pero malos. que tamén fixeron as de Spiderman no Spiderverso con animación e o petaron. Pero foron os mesmos os de Son Sony. pensaba que fora Disney os que fixeran eso. No, eso é Sony. Pois as pelis están moi guais. Pues Creo que a idea era que ao final caducasen os editos de Spiderman ou algo así, ou os pasasen ou facer unha película que foran os malos contra un tío que é sospeitosamente parecido a Spiderman que se chama Parker Peter. Pero ademais isto podelo facer, quero decir, agora podo pedir que me repartan. Isto é como cando vas á panadería e pides que che corte con molete pola metade. Quero decir, vas a que dice, o Señor dos Anéis non me interesa entera, dame a Legolas somente. Ui, vamos falar deso despois, falamos deso. Vamos falar dos editos de Tolkien. Moi ben. Bueno, creo que podemos pasar á seguinte película. Bueno, pois vamos, xa que non falamos de Tolkien de momento, imos falar de unha especie de Tolkien de AliExpress, porque eu agora vou recoñecer que vamos falar dunha película baseada nunha saga da que non li ningún libro e que me dá moitísima preguiza non só a peli, sino toda a saga en sí. Creo que nunca abrirei un deses libros. Eso que teño alguna casa que me regalaron. Cando Vou che falar facer un de regalo en plan, gusta de Harry Potter, toma este. Vou falar de Eragon, outro libro que estaba ao lado. Repite. Eragon, que temos que deixar claro desde o primeiro momento que isto é unha saga escrita por un rapaz de 15 anos. A mí o cal probablemente teña todos os problemas, eu non o sei porque non alín, pero son un presuizoso, teña todos os problemas derivados dun mal fanfiction, porque se eu con 15 anos escribo un libro, digamos que hoxe en día non me parecería publicable, pero este tipo decidiu que sí. Isto, acórdame, cando saiu o libro, cando saiu Eragon, tuvo moita sona de, este rapaz aí tan novo, escribiu esta novela, non sei que, colegas meus que moi afeccionados a novela de fantasía coleron, dixeronme, a ver, ten mérito porque escribir un libro ten un mérito, pero claro, nas noticias dan a entender que este rapaz escribiu un libro de fantasía escribiu un libro de fantasía que escribiría un rapaz de 15 anos, quero decir, oiche, moito mérito, pero nada extraordinario, non? Nese sentido. Bueno, claro. Entón de que vai? Non teño puta idea de que vai. É un mundo de nenos fantasía métense no mundo random. digital e descubren os Digimon, o Eragon e o tipo Digimon. cría un dragón, ou ten un ovo de dragón ou algo así e ten que crialo. O tipo un mundo de fantasía no que hai un maloso que conquista todo o mundo de fantasía, está en contra dos dragóns, pero este neno, como é super guai, ten un huevo de dragón. Matan a familia. Pero deixa co Conde Fuco. No, que eu, a verdad, non teño puta idea de que vai, pero porque eu quería falar máis ben do concepto de libro escrito por un rapaz que conseguiu que alguén lle publicara e que despois alguén en Hollywood, porque a mí o interesante non me parece a historia en sí, sino a intrahistoria ou a historia alrededor, a metahistoria da película, porque en plan, en que momento decidistes facer unha película a partir desto e en que momento decidistes outra vez enredar a Jeremy Irons simultaneamente co seu outro gran fracaso da época, tamén do xénero de fantasía que foi Dragóns e Mazmorra. Non se Russell Crowe aquí, non?
Creo que no. As Pero empanadas non se pagan solas. eu, como vedes que estou moi ben documentado, vou ir ás críticas que lle fai o noso colega de confianza ChatGPT a Eragon, porque creo que Eragon Pensei que ibas ir a é unha Bollero. película que merece ser criticada por ChatGPT. ChatGPT sinálanos os seguintes problemas da película, porque ademais Sona un pouco galego, vos non vos imaginades indo ao Pazo de Aragón, o mellor, ou algo así. o mellor si. Eu vía un cameo co Señor dos Anéis. Eragon e Aragón. No, é verdade. Bueno, eu preguntei a ChatGPT por que non se fixe... Eu xa foi unha mala idea porque como en ChatGPT podes modular a resposta en plan cos seus propios tires ChatGPT e pregúntalle por que os negros son malos e ChatGPT sacarache un... Bueno, primeiro dirache non debería hablar desto, pero ben, pois eu pregunteille por que non se fixeron máis pelis de Eragon e díxome ChatGPT a principal razón pola que non se fixeron máis películas, e xa non vou poñer máis acento de robot, de Eragon, tras a primeira estreada en 2006, foi a súa recepción negativa, tanto pola crítica como polos fans. Aquí ten os principais motivos. Mala acollida crítica. A película foi amplamente criticada por ter un guión débil e previsible, como esta crítica de ChatGPT. Non ser fiel ao libro de Christopher Paolini. A min cabréame moitísimo, xa vos lo dixen antes, fora de cámara, esta crítica de é que é malísima porque non é fiel ao libro. Pero ese é un libro que escribiu un neno de 14 anos. Señores, Apocalipsis Now é unha adaptación do Corazón da Escuridade de Joseph Conrad e é o libro é un librazo, pero a película é un peliculón e non teñen nada que ver máis alá que hai un tipo que se chama Kurz nas dúas. Quero dicir, non fai falta ser fiel para facer unha boa obra. Normalmente adoitase decir que de malos libros en boas pelis, non? E ao contrario. Por eso estou esperando que leven algunha vez algún libro meu ao cine. El Resplandor tampouco ten nada que ver co libro, non? Ca novela, Hai dúas Despois- pelis do Bueno, sí, Resplandor. sí. Outra crítica Hai que dúas versións. lle fixeron foi cos efectos especiais que moitos consideraron pouco impresionantes para a época. Despois, descontento dos fans porque os seguidores da saga estaban decepcionados porque a adaptación cambiaba ou omitía moitos aspectos claves da novela, que seguro que era importantísimo, non te enteraches. Resultados comerciais moderados, aínda que a película, isto témolo falado algunha vez, Fer, como no cine estadounidense, si fai unha mala caixa na casa, eu creo que hoxe eso cambiou un pouco ca apertura do mercado chinés e tal, pero fai 20 anos como que ten esta peli, unha mala taquilla en Estados Unidos, aínda que fora decente no resto do mundo, prácticamente condenaba unha saga, en plan, pois isto é como Waterworld, que temos falado algunha vez, de que ten muitísima mala fama e tal, de que foi un fracaso en taquilla, porque se vende un pouco en Estados Unidos, pero creo que no resto do mundo non funcionou tan mal. E despois a falta de planificación que lle achacan a esta saga. A 20th Century Fox non tiña unha estrategia clara para adaptar os seguintes libros e o fracaso da primeira entrega fixo que abandonasen calquera plan de continuar. A ver, vou partir unha lanza a favor da 20th Century Fox. Non sempre tes un taquillazo como os Señor dos Anéis que puxeron toda a carne no asador, rodaron todo xunto e funcionou. Se ti adaptas un lote de libros, creas un montón de material e a primeira se esnafra, cagáchela. E hai moita xente que perderá o seu traballo, que, vamos. Entón, a min este rollo de falta de planificación é que non sempre necesitas facer unha planificación. Sobre todo, se xa hai libros, ti non vas ter os guións das seguintes películas escritos e a preproducción comezada antes de saber se esta funciona. Pero máis ou menos, que é non planificar? Non planificaron en Xogo de Tronos, hostia, que si, sabes, as últimas tempadas son Non planificache este podcast e pediche a ChatGPT. Claro, eso que pasou, eso é unha mala planificación. Pero o que eu fixen para este programa é unha mala planificación, pero eu este rollo de é que non sabían por onde continuar. Coño, pois continuaría máis ou menos por os libros que andaban publicados. Tampouco é tan difícil. Estou lendo aquí, que eu non o sabía porque estou lendo sobre o libro original. Eragon é a primeira novela, a saga é El Legado. Que eu isto non o pensei que era a saga de Aragón, sabes? Eu tamén lle chamaba Saga de Aragón. É un pouco como Canción de Hielo e Fuego, Juego de Tronos, non? Sí. Pero bueno, aí porque xa non se ramparon a cabeza e dixeron, pois toda a serie se vai chamar Xogo de Tronos. Que ao principio Como pues, aquí todas as películas se van a chamar Aragón. Pero cando empezan a aparecer aí polo medio os caminantes blancos, os outros que se chaman nos libros, pois ao mellor xa non ten tanto sentido. Bueno, eu, como vedes, isto de Aragón traio super preparado, pero eu solamente quero dicir que non sei que lle pasaba a Jeremy Irons entre 2000 e 2006. Ainda que votaba o bipartito. Ainda que teño que dicir que unha persoa como Jeremy Irons que acaba de estar na Feira de Abril de Sevilla, xa me queda claro que o criterio que acaba de estar na Feira de Abril en Sevilla este mes pasado, hostia, xa me queda claro que o seu criterio non Jeremy é Irons, demasiado fiable. Bueno, Fer, que peli de mierda tú xa Cantores de Hispalis, No, a ver, non quería rajar un pouco de Eragon. A verdade é que non a vin,
Pero sí que quero falar dunha cousa que dixeches que non ten que ver coa película en sí, pero sí que é verdade que antigamente boto un pouco de menos estas cousas que se facían antigamente, sobre todo cando vexo estas sagas inacabadas das que estamos falando. Antigamente, ti, ainda que tiveras idea dunha saga, facías unha primeira peli autoconclusiva. Sí. Se Como iba moito mal, un cliffhanger sí, pero un pouco mellor, eu que sei. do malo non morto que abre os ollos. Claro, algo así. cousa así. Se Matrix non tivera Matrix, funcionado, a primeira sería perfectamente unha película independente. Perfecto exemplo. Ou Jumanji, porque cando finalmente se fai a segunda de Jumanji non ten nada que ver ca primeira de Jumanji, pero se vos recordades, ao final de Jumanji outra xente atopaba o xogo, non? Pero eran cousas así. Ou A Guerra das Galaxias. Ou a Tamén Guerra das unha Galaxias. película que se podía ter pechado perfectamente aí. Eso tengo que dicir que voto un pouco de menos, non? Agora hai moito isto de non contar nada na primeira peli, presentar personaxes e deixar un pouco aí. Si, eu tamén... E poría de exemplo, pois, nos amigos Zack Snyder aquí, que a peli esta de mierda dos campos de millo estos. É que as grandes sagas cinematográficas Corén no espacio. non naceron como sagas, aínda que o creador o tivese na mente como unha saga, ou mellor, aparecen como pelis independentes que teñen moito éxito e dan lugar a unha saga. Pero non... A xente era máis conservadora antes. As sagas prefabricadas, eu aí sí que yo doito ver un problema. Bueno, vou vos falar eu agora. Vou mencionar a peli que teño no guión, pero brevemente porque me decatei doutra que non tiñamos aquí pensada e ademais, bueno, quero mencionar La Brújula Dorada. É unha peli que non vin, tiña pensado vela para o podcast, pero non me deu tempo. Pero sí que lín o primeiro libro desa saga. A saga chamase La Materia Oscura. A Materia Oscura. É unha saga que destaca moito por clericalismo hardcore. É o contrario da bruxa e o armario. É o contrario de Narnia, efectivamente. Sí que é verdade que é máis contraria, digamos, a igrexa que o que sería tal vez a doctrina, pero bueno, ainda así non é bastante antirreligiosa esa saga. Fixeron unha primeira película protagonizada por Daniel Craig. A película penso que debe ser do ano 2009 ou algo así. Sei que foi cara e sei que se pegou unha hostia bastante considerable. Tanto que esperaron 10 anos para facer unha serie. Eu da serie non estaba tanto, non sei que tal estará. Non, xa vos digo, non vin esta película. Sí que lín o libro estaba bastante guai. Eu recordo que era como un mundo de fantasía que ti tiñas como unha especie de animal que se chamaba o Daimonion, que iba de lado túa, era un pouco como unha especie de manifestación da túa alma, non? Da túa personalidade. Pero un rolliño así, non? Un rolliño ase Pikachu, non? E que os nenos iballes cambiando de forma, ibase convertindo en distintos animais, e cando chegaban á idade adulta era como que quedaban fixados nun animal, non? E había como, eu que sei, pois ibas co teu animal sempre ao lado e había incluso normas sociais. Aquí había un oso con armadura. Sí, porque hai unha sociedade de osos intelixentes osos polares intelixentes en Svalbard e tal. Era unha cousa curiosa a novela, pero bueno, que se meteu unha hostia. Son non sei cantas novelas son, pero bueno, son unhas cuantas. É unha única peli que se meteu un hostión e non se soubo máis. A serie non sei onde se pode ver. Creo que está en HBO Max. HBO. Eu non sei se algunha temporada ten comprada. Pero a serie non é unha continuación, non é en plan como volve a empezar. Pero se non tendes moito que dicir desta película, nada, dalle para allá. Paso a outra que non teñamos na escaleta, pero que me acordou que é El Juego de Ender. El Juego de Ender pero creo que con El Juego de Ender non pretendían adaptar o resto de libros. A min gusta máis El Juego de Ender, pero vale. Pois non sei que dicirche, quero dicir, o mellor tes ti razón, porque sí que é verdade que El Juego de Ender fai o que comentábamos antes. El Juego de Ender ves esa peli, é a única que fixeron, unha saga de moitos libros. Ves esa primeira peli e xa está, quero dicir, está ben, quero dicir, vale como historia. De feito é que os e co segundo libro os personaxes aliens do planeta que vai Ender son uns cochos antropomórficos que foden con árbores gigantescas. Entón, ao mellor se parecería demasiado a provincia de Lugo. A provincia de Lugo se parecería demasiado. Por favor, se non sigues esa provincia de Lugo non deixes de seguir. Deixa de foder árbores. Sí, deixa de foder con árbores. O xogo de Ender para min ten un defecto moi grande que é a sorpresa que tú tiñas no libro
Se la carga. Se la carga, sí. Bueno, que non sei, non quero entrar en spoilers porque spoiler esta peli sí que destrozala. Pero bueno, a min a peli non me disgustou. Sí que é verdade que Harrison Ford nun papel moi raro. Bastante raro porque hai como comandante, hai militar. O adestrador de genocidas. Bueno, é que hai un dos libros. Claro, eu cando me empecé a meter nesta saga dixen, pois non estuvo mal, joder, vou ver como son os outros libros. O seguinte libro, La voz de los muertos, o seguinte Ender el genocida, digo, Dios, me cago en la hostia. Sabes o meme de esto escalou rápido? Sí, Ender el genocida, que é un neno na primeira novela e na terceira Ender el genocida. Bueno, pois a película a min a verdade é que me mola, vai como dunha humanidade que está amenazada por unha raza alienígena e entón hai como unha especie de tecnoloxía de combate que ten que ser manexada por nenos. Harry Potter no espacio. Eu estaba pensando en Evangelion agora, sabes, con isto de que son nenos os que teñen que... Sí, eu estaba pensando porque realmente van a unha escola no espacio para enfrentarse nun futuro. Sí, porque tes que ter unha especie de habilidades, non? E despois adestrante, sobre todo porque... Divídenos como en casas tamén, en grupos. E poñenos a competir en exercicios moi de estrategia. E poñeis un chapeu, non? Para dicir a que casa van. No, fan como equipos de fútbol, sí. Pero é un fútbol no espacio con metralletas. E como que xa lles asignan roles, porque despois supónse que eso vanos utilizar no campo de batalla. Sí, tal. Despois haberá algúns que sexan pilotos, ali, máis estrategas. A peli centrase moito no que é este adestramento. De feito, toda a peli é este adestramento, como quen di. Mólame moito que o malo se chame Bonzo Madrid. Bonzo Madrid. A min, do libro gustábame moito a parte na que os irmáns estaban na terra manexando a política con internet, que neste caso, pois polo que sea, non se adaptou. Como? A ver, son tres irmáns. A ver, Ender é un terceiro irmán que non iba a existir pola política de fillos que había na Terra, pero os dous irmáns anteriores eran moi bons candidatos para a escola estelar, que lle chaman, pero unha era moi sensible a filla maior era moi sensible e o irmán mediano era moi psicópata. E tuveron a Ender que era xusto o punto intermedio entre as dúas personalidades. Ata o terceiro libro que o estes dous quedaron na Terra e estes dous quedaron na Terra falando en internet para mover a política local a favor de esta guerra interestelar. É unha subtrama que hai. Tamén me gustaría, por último, comentar é unha película do ano 2013 e gustaríame comentar que hai un personaxe non que é como unha especie de loitador mítico ou sea, unha especie de militar mítico da Terra, non que se recorda como unhas persoas que este sistema de batalla... Foi o que descubriu como os aliens morrían. Eso é. Que é dunha etnia minoritaria interpretado por Ben Kingsley, por suposto. Grande Ben Kingsley. Eu recomendo esta película, verdad? Non está mal, non entendo por que lle foi tan mal, porque se pegou, eu dei por feito que morría aquí a saga porque se pegou un hostión na taquilla. Pero o sea, morre aquí a saga, pero creo que o resto de libros non nos pretendían. Porque además o resto de libros moitos son spin-off de o libro do amigo indio de... Xa. Bueno, eu estaba me acordando co tema de That Escalate Quickly, tiñame reminiscencias de Dune, porque Dune tamén Villeneuve fixo a peli, rollo, vou facer a parte 1 e xa veremos se fago a parte 2. Igual este é o antiexemplo que dicíamos antes de non ir a lo loco facer unha saga, ir pouco, unha cousa é e outra cousa é facer unha película. E vai a solucionar dúas con teño bombas nucleares. Bueno, claro, pero nuclear. Me acabo de acordar que tengo un silo nuclear. E vou facer a Jihad. Sí. Vale. Jihad xa era dos libros. Metémonos na última sección así rapidinho. Sí, vamos pasar por ela rapidamente como unha cabalgada de rojirims rapaces, porque antes falábamos dos dereitos dos Señor dos Anéis e agora vamos falar de películas feitas para non perder dereitos. Que pasa coa obra de Tolkien? A obra de Tolkien ten uns problemas bastante tochos de dereitos porque vendéronse troceados. Explícome. Tolkien vendeu aínda en vida Tolkien era carniceiro. Dereitos para o cine do que tiña publicado daquela que era O Señor dos Anéis e máis o Hobbit e máis os apéndices do Señor dos Anéis, pero non incluía o Silmarillion, que para os frikis sabemos que todo o trasfondo da historia da Terra Media
porque daquela, como un libro póstumo, pois non estaba nin sequera publicado, publicou despois o seu fillo Christopher. Entón, máis ou menos a partir de aí sempre houbo liortas porque os dereitos cinematográficos e as adaptacións estaban un pouco estrados por aí polo mundo. Fíxose aquela primeira versión que a mí me gusta moito, os Señor dos Anéis en debuxos animados do ano 78, creo que é. A versión soviética despois tamén. E despois hai outra versión do Retorno do Rei en debuxos animados que fai un pouco como de secuela da clásica, pero que non é nin sequera do mesmo equipo e tal. Pois están as de Peter Jackson, e despois chegou a serie esta de Amazon de Señor dos Anéis, Que está en galego. ten moitísimas críticas porque pásalle ao revés que os Señor dos Anéis. Esta serie de Amazon ten os dereitos de parte do Silmarillion, un pouco de todo o Silmarillion, ten os dereitos dos apéndices dos Señor dos Anéis, pero só dos apéndices e non de todo. Entón hai moitísimas cousas que non poden nomear, moitísimas cousas que poden citar personaxes, pero non acontecementos, entón teñen que inventarse, como lle pasa a este programa, non? Que inventamos a mitad sobre a marcha, pois pasa a serie. Pero fantasía en galego. Sí, ten unha doblaxe moi boa, ademais eu esa serie estou na vendo dobrada ao galego, que é moi raro que vexa cousas dobradas. E despois desta serie chegamos ao caso que nos ocupa, a Guerra do Rohirrim. A Guerra do Rohirrim é unha peli que fixo New Line Cinema especificamente porque perdía os dereitos si non sacaba cada varios anos unha película ou unha obra, é dicir, Si algo que tuvera que non sei ver. se valía audiovisual, se podía valer unha serie, non sei. Unha obra de teatro, me Dixeron, imagino. algo barato, unha peli de animación así Encargamos aos chinos. de hora e media, porque claro, o raro do Guerra do Rohirrim, aparte de ser animación, é que é moito máis curto que a obra random calquera dos Señor dos Anéis. Recordemos que o Hobbit, o libro de 300 páxinas, é unha película, son 3 películas en total que xuntan 10 horas de metraxe. Entón fixeron esta película que está ambientada, tamén sacada dos apéndices dos Señor dos Anéis, porque está baseada nunha guerra que hai en Rohan, como uns cantos centos de anos antes do inicio dos Señor dos Anéis. Conta esa historia do abismo de Helm, que despois terá tanta importancia nas dúas torres. Cando fixeron o abismo aí. E eu direi que unha película que ainda que tivo moi malas críticas e pasou sin pena nin gloria polas salas de cine, eu funa a ver e a min gustoume. Gustou a animación, é certo que non é ninguna maravilla, pero a min a historia gustoume, os personaxes gustaronme, pasoulle sempre que din que woke porque patatas e tal e cual. Pero teño que dicir que unha película que para min foi moi satisfactoria. Non está á altura, evidentemente, do Señor dos Anéis, pero a min parece bastante mellor que o Hobbit, por exemplo, que a adaptación do Hobbit, que a min sempre me pareceu deleznables esas películas. Entón, é unha peli que igual si está feita, pois eso, para que non caduquen dereitos, o cal xa de por sí empezas con moi mala fama, porque é como cando tes un fillo porque o teu matrimonio non se rompa, non? Pois isto é unha cousa parecida, en plan, estás aquí para cumprir un objetivo que non é o objetivo que tenías que cumprir por defecto. E empezou eso, como moi mala prensa e tal, pero eu non sei se a vistes, a mí é unha película que me gustou. Pois non a vi, a verdade, non... Pois eu fui a ver ao cine con cero expectativas, porque xa dicían que é unha mierda, tal. É verdade que comentaras de irmola a ver, acórdome. Sí. O que pasa que era como no Nadal, non? Era Ou algo Nadal, así sí. de... Ainda non está, tampouco a vi nos canles de distribución habituais. Vai entrar agora, non sei se en Prime ou en Max, pero sei que está a punto de ir a streaming. Ou incluso xa foi agora. En plan manga, non? Dixera. Sí, é unha Sí. animación, rollo anime e tal. Mais que manga, a min recórdame, porque non é xaponés, o sea, non sei se os autores son de animación son xaponeses. Filtro Ghibli. No, é que a min recórdame, dades vos conta unha serie de Netflix que se chama, que tamén nun mundo de fantasía, non sei se o Príncipe Dragón, Arcane. ou algo Arcane. así. Arcane, será? Non sei, unha que xa debe ter 6 ou 7 anos, porque eu vi a primeira tempada, pero non me acordo o nome, que había uns personaxes rollo Tiflins de dragóns e mazmorras, porque eran como humanos con corniños e así. Eu creo que se chama o Príncipe Dragón. Bueno, ten unha animación que me recorda moito a esa serie. Pois Pois non me sei sona. de que me fales. Pero sí, bueno, é anime, digamos. Tú recoméndala. Por simplificar, é anime. A mí unha película que me gusta... Aquí está, así, de Dragon Prince, de Netflix. Pasáchelo ben. Eu pasino ben. E a animación, recórdame, se algún de vos viu esta serie, recórdame bastante a desa serie, a Dragon Prince, que é, digamos, falso xaponesa, porque a produción non é xaponesa en absoluto, pero a estética é moi anime. Eu creo que esta dos Señor dos Anéis, bueno, igual é unha tontería, porque igual a Guerra do Rohirrim sí que está feita por xaponeses, pero a min estéticamente recórdame moito a esta. Onde xa me mira, a Guerra de los Rohirrim, The War of Rohirrim, esta sí que está feita por lo menos está dirixida por xente de Xapón, pero os guionistas son estadounidenses. Bueno, Sí, subcontratado. multinacional, vamos. Pero bueno, esta é anime de verdad. A min gusta moito estéticamente, parece unha película super bonita. Fíxoseme curta, non é tan curta como pensaba, dura 134 minutos, pero bueno, sigue sendo unha metraxe bastante por debaixo do habitual dos Señor dos Anéis. Pero eu recomendo, zooms para arriba. Ah, moi ben. Vale.
E agora vamos continuar falando de... Sí, seguindo isto de películas que se fixeron por único motivo de reter os dereitos, vouvos falar dunha... No, isto tamén igual metería en as mellores películas que nunca se fixeron, porque esta neste caso fíxose, pero non se chegou a estrenar nunca. Falamos de... Descubriuse así random. Falamos de Los Cuatro Fantásticos de... Normalmente esta peli chamase Los Cuatro Fantásticos de Roger Corman, que é o director. Película do ano 1994 baseada nestes superheróis de Marvel, non? Diredes, pero entón esta debe ser a boa dos Cuatro Fantásticos. Non, tampouco é unha peli que non vin, pero é de moi baixo presupuesto. Mirei as imaxes, a verdade, Que eu creo que hai efectos que non chegaron a poñer. A peli, como vos digo, nunca se chegou a estrenar, pero se pode atopar por aí. Non sei se ti sabes como se descubriu, porque esa é a verdade eu non o sei. Eu creo que fixeran, era unha destas pelis que fan, que comentábamos antes, de que tú, para non perder os dereitos, podes facer unha película, tela feita, pero tampouco estás obligado a sacala, simplemente rexístrala, dices que eso existe, e xa está, xa pues, renovamos dereitos. E creo que fixeron algo así, xa desganaos de todo. Pero xe boa putada. Podemos explicar un pouco como foi isto, que nos 80, a principios dos 80, hubo un productor alemán que mercou os dereitos para producir unha película dos Catro Fantásticos. Conseguiunos e pasou. Non se fixo nada. Tes por aí o DVD de Dr. Mordriz que che regalei. Teño ali na estantería, sí. Porque é o mismo tono. Con Dr. Mordriz acabaron a película, pero pouco despois de perder os dereitos e tiveron que cambiar os nombres a todas as cousas. Vale. Porque tiñan os dereitos para facer Doutor Extraño. Pero doblaron o nome como en Polonia cando falan dos campamentos. Non, chamaronlle Doutor Mordriz. Xa, pero digo, da película... Non, volveron redoblar todo, por lo menos ao español. Total, aquí marcaronse isto, os dereitos máis ou menos no ano 85, xa era o 92, e non tiñan feito nada. Era como que, mira, ou os usas ou os perdes, porque, bueno, igual hai xente que isto non o sabe, que ti non podes mercar os dereitos dunha... eternamente os dereitos de algo. Eso é, ti... Vos sabedes cando vos regalan mítico box de experiencias e tal, non sei que, eso é unha bomba de reloxería, porque estás obligado a gastalo e a veces non se, en plan, vai che caducar. É o bono comercio. Tío pode, pero non é exactamente así, porque ti pode la manter se faz uso lexítimo dela. Claro. O que non podes é facer uso especulativo. É dicir, ti non podes comprar, eu non podo comprar agora os dereitos do Señor dos Anéis simplemente para que ti non os teñas. Sabes, se os compro teño que usalos, non? El que la saca para enseñar es un parguela, non? Como da pistola. Pois dixeronlle isto e o fulano pois dixo, vou facer a peli máis barata que poida. Buah. Para non perderos. Eso fixerono con Hellraiser, foronse a Moldavia a gravar pelis de Hellraiser con guións que non eran de Hellraiser, meténdolle a caixa polo medio para non perder os dereitos. Pero o peor é que, claro, o tipo amenazaron que o facía unha peli e lle quitaban os dereitos, e o produtor Bernd Eichinger, o produtor alemán dixo nunha entrevista no ano 2005, dixeron que fixeron a pela, non dixeron que a peli tiña que ser boa. El mismo dixo eso, non? Pois aí o temos, un herói do cine, sen dúbida. Esa é a nosa filosofía. Sí, señor. E xa está, non teño nada máis que dicir desta peli que non vin, que non creo que vexa, a verdade. Eu teño que dicir que me encantaría, dicías antes, non podes ter dereitos para que alguén non os teña. Encantaría meter os dereitos de Star Wars para que Disney non fixera nada, macho. Como gozaría. Eu tiña na escaleta o tema de Hellraiser, pero acordeime dunha cousa e decidín cambiálo porque tú podes ter os dereitos de algo e facer películas para mantelos, pero en Estados Unidos non podes registrar os dereitos dun sitio. É dicir, se a túa saga se basa imagínate que hai 1000 películas de terror que se chamen Triacastela 1, Triacastela 2, Triacastela 3, Triacastela 4. Espállame que non a Sasha, pero sí. E eso pasa con Amityville, que hai 20 e pico películas que se chaman Amityville ambientadas nun sitio que se chama Amityville, cada un máis horrenda que anterior. E non son sagas, ni teñemos dereitos. Algúnas están relacionadas, outras non, pero como non hai dereitos sobre Amityville... Claro, pero porque Amityville é un caso real, entre comillas, e eu supoño que para adaptar unha historia que técnicamente real non che farán falta dereitos. No, para unha historia real sí, pero para un sitio non.
No, pero refírome, quero dicir, eu si pasa algo, escribo un libro e o queren adaptar ao cine, el que me teñen que pagar. Pero se o leen no periódico que pasou algo e fan unha peli, eles non teñen que pagar a ninguén, digo eu. Se cambian os nomes e tal, xa está. Amityville, estado de Nova York. Entonces fixeron La Casa del Terror, que era Amityville, 1979. Amityville 2, La Posesión, do 82. Vos sabedes Amityville como 3D, xurdiu o tema de 1983. Amityville, non? Amityville 4, El mal escapa, 1989. La maldición de Amityville, 1999. 1990. Amityville, 1992. Es cuestión de tiempo. Ten un 2 sobre 10. Pero, Amityville, unha nova reitero, generación. Sabedes como empezou todo ese tema? Porque Amityville é a casa encantada porque o tipo matara a súa familia e no xuízo alegara que escoitaba voces e tal, empezou a contar unha historia tal e cual, pero fai moito tempo que se A casa está ben guapa, Vale. Despois foi outra familia ali a vivir e foi uns que anunciaron que había sucesos fantasmales. Sí. Pois fai moitos anos que por visto que está medio probado que os tipos que foron vivir ali despois estaban pagados pola defensa do tipo que se cargaba a súa familia para que dixeran que a casa estaba encantada e que lle pasara todo eso. Sí, pero que foi unha estrategia defensiva. Vale, pero eso non explica que haya películas de Amityville no espacio ou Amityville con tiburóns. Amityville no espacio mola, tío. Esto... E que fan? Imagínate unha peli... Sacan a casa... O espacio, sí. Imaginades vos que fas unha peli de Puerto Urraco neste plan. No espacio. Puerto Urraco en el espacio, aí cos irmáns Izquierdo aí Puerto con... Rico Con navallas, el con ratolín. escopetas No, láser. con navalla destas de carraca, pero láser. O sea, Láser. crac, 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 láser aí. Bueno, Manu, o videoclip Manu. aquel de Camela, que era de Star Wars, un pouco iría nesa línea. Non ten nada que ver, pero acabo de acordar de que unha premisa que me molaba muitísimo, a peli me pareceu unha mierda, falando de casas encantadas, foi unha peli francesa que é vistes unha casa encantada debaixo dun encoro. Sóname moitísimo. Hostia, pues, ¿no? Pois a idea está como super guai, son uns tipos que, en plan, youtubers que se meten en sitios así de reto, tal, desafío, non O sei sea, que. Porto Marín, E en plan unha casa encantada. E métense a mergullar dun encoro e hai unha vila abandonada tal e cual, e métense nunha casa que é unha casa encantada. Entón é fantasmas debaixo do mar, entón, debaixo do mar, debaixo do Ostras, lago. fantasmas submarinos. A premisa está guapísima, peli un coñazo. Porto Marín, Claro, pero o rollo que xogan aí é como está se me acabando o aire, tal, non sei que. Non me acordo como se chama, é francesa. Buscade película francesa, casa encantada subacuática e xa está. subacuático. A premisa está guapísima, No, sí. Bueno, eu creo que isto non dá moito máis de así, xa rajamos de todo o que queríamos rajar, xa perdemos os dereitos deste programa e recuperámoslo e hai Está fame, entrando además. ganas de facer unha película de Amityville. varias veces. Eu creo que se os ocorre algunha outra saga, seguro que os hai, se pensades que sagas interruptas estas, pois xa de comentarios. Se queredes ver Zipi Zape na sala NASA, Teríamos tamén que facer sagas que desexaríamos que foran interruptos, como, non sei, Torrento, mellor, que eu creo No, que con no tren. con tres chegaba. Chegaba cantas con de dúas, fillos, as do tren. cantas de familias de Torrente hai xa. Sí, é verdade. Non hai padre máis que uno, 9. Sí. A ver, Fast and Furious tamén se pasaron Ahora un pouco. xa vai chegando tamén, sí, era... Hai que ir Atopáronse morrendo, que a casa de Amityville no espacio. E hai por fin un sitio para aparcar, non? Bueno, mocidade, agora que estamos no máis alto e que seguro que estades interesadísimos, ímolo deixar porque tampouco se trata de abusar. Chao, chao. Ata o próximo episodio.